es esto? Bueno, bos días a todos e a todas. Damos comenzo á sesión ordinaria do mes de marzo. O primeiro punto é a aprobación da sesión anterior. Algúnha alegación á acta? Fina non está? Sí, yo estaba chegando. Vale. Procedemos á votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. E antes de pasar ao segundo orden do día, está un pouco este micrófono alto, creo, demasiado. Sí. Antes de pasar ao segundo punto que está marcado na orden do día, vou a facer un receso, pídolle aos voceiros e máis a membros que están das asociacións de veciños e cultural de actividade que se me poden acompañar para facer unha pequena xuntanza.
Bueno, continuamos entonces o pleno. Vamos alá. Deixamos os teléfonos e vamos a facer a aprobación antes de continuar. Fixemos un receso para poder xuntarnos os voceiros cos membros das asociacións de veciños afectadas da Nacional 550, que son a Cividade de Louredo, Santa Valla de Mos, Chan do Bosque Sanguiñeda e Ledicia Sanguiñeda. E do que se trata, pois, é de constituirnos como Comisión de Seguimento de Afectados da Nacional 550 en relación coas solicitudes realizadas ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible relativas á conservación e mantemento das vías da súa titularidade. Como todos saben, pois levamos moito tempo esperando a poder ter unha resposta de a falta de mantemento, de a declaración de travesía urbana nos puntos peligrosos de Amiero Longo e de Mos e, por suposto, nas obras de arranque das obras do tablado na parroquia de Louredo. E, bueno, pois nos constituímos, aprobamos isto no pleno, non? Sí, vamos a votar primeiro a urgencia. Votamos a urgencia de a constitución da comisión, votos en contra, abstencións, votos a favor, se aproba por unanimidade. E agora votamos a comisión. Votos en contra, abstencións, votos a favor, queda aprobado por unanimidade. Na seguinte semana pois tendremos a primeira xuntanza para acordar unha serie de medidas aos veciños e máis os concelleiros voceiros da corporación. Procedemos agora ao segundo punto da orden do día, que é a proposta de nomeamento de valedores da Rosa 2026. Emitiuse ditamen da Comisión Informativa. Espera un segundo. Bueno, vou a explicar eu este expediente, que aproveito para comenzar dicindo que, como saben, levamos 2 meses coa concelleira de Cultura ausente no pleno e, bueno, pois está recuperándose de unha enfermidade que leva, pois eso, 2 meses padecendo, pero que vai mellor e que espero que pronto a podamos ter entre nós. Vou a proceder eu a defender este asunto, que hai que tomar tempo. Bueno, sí, interveño como alcaldesa, pero estou verdadeiramente pois contenta, non, de poder traer a pleno de novo o que é esta orden de valedores que se iniciou hai 2 anos e que de alguna maneira pois o que vimos a facer con ela pois é a darlle máis relevancia á Festa da Rosa, de intentar pois congregar como sempre a máis persoas e tamén aproveitar a nosa festa local para nomear persoas que merecen ser valedores desta festa, desta rosa, deste municipio, porque ao final se trata de un recoñecemento do noso municipio. A proposta de nomeamento e xustificación, pois a Festa da Rosa é unha celebración que representa a identidade, a tradición e a evolución do municipio. Os valedores e valedoriños deste ano responden a esta mesma idea. Perfís distintos, pero unidos por valores comuns como o compromiso, o esforzo e a proxección e vinculación con Mos. María José Gómez Rodríguez é conselleira do Medio Rural da Xunta de Galicia, actual conselleira do Medio Rural cunha traxectoria vinculada ao territorio, ao ensino e á xestión pública. María José é licenciada en Filoloxía Inglesa e Humanidades, foi docente, foi alcaldesa de Guntín e senadora, desenvolvendo unha carreira estreitamente ligada ao rural galego. O seu perfil combina responsabilidade institucional e coñecemento directo do sector primario, o que a sitúa como unha figura clave na defensa e impulso das políticas agrarias e forestais. O seu nomeamento responde ao papel central que o rural ten na identidade a Festa da Rosa de Mos. E, por suposto, porque neste ano cobra especial relevancia a incorporación da exaltación do Rosado de Galicia, reforzando o vínculo tradicional, agrícola, a produción vitivinícola e a promoción do noso territorio. Non se trata dun recoñecemento político, sino institucional e funcional directamente ligado ao significado da festa. Radio Vigo
case un século de historia da comunicación. Radio Vigo, fundada en 1934, é unha das emisoras máis antiguas de Galicia, é unha referencia informativa para a cidade e a súa área metropolitana, como é Mos. Desde o ano 1957 forma parte da cadena SER, mantendo unha identidade fortemente vinculada á realidade local. A súa familia está ligada á familia González de Az, desde o seu impulsor, Eugenio González de Az, ata as xeracións vindeiras, actuais, que continúan á fronte do proxecto. Hoxe destacan Eugenio González de Az e Díaz Castroverde como director xeral e Jaime González de Az e Díaz Castroverde como profesional informativo, xunto a outros membros da familia como Íñigo, Dirección Financiera, e Beatriz, Recursos Humanos. Durante décadas, Radio Vigo actuou como altavoz da vida social, cultural e festiva da comarca. Recoñécese non só unha empresa, sino unha institución de feito que durante case un século contribuiu á difusión de tradicións e á construción de identidade colectiva. A súa traxectoria convértea nun elemento esencial na proxección de celebracións como a Festa da Rosa de Mos. Celta Integra, Deporte, Inclusión e Valores Sociais. Celta Integra é un proxecto e fundación do Real Club Celta creado no ano 15 para promover a inclusión a través do deporte. Permite a participación activa de persoas con diversidade funcional en adestramentos, competicións e actividades sociais, converténdose en un referente de deporte inclusivo en Galicia. Entre os seus integrantes destaca Alex Lago, xogador mosense que representa os valores do proxecto: esforzo, superación e integración. O recoñecemento céntrase no valor social do proxecto e nas persoas que forman parte del. Representa unha sociedade máis inclusiva e cohesionada, ampliando o significado da festa como espazo de encontro para toda a comunidade. Daniel Burgos Paz. Tradición, música e proxección cultural. Daniel Burgos é unha figura clave na conservación e na difusión das rondallas. Unha das tradicións máis características de Mos, enxeñeiro de formación, desenvolveu unha intensa traxectoria cultural vinculada ao Círculo Cultural Santa Eulalia e a banda Airiños do Castelo. Foi director da rondalla de Santa Eulalia de Mos entre o ano 9 e 2022, acadando importantes recoñecementos en concursos e contribuindo á súa modernización. No ano 17, coa versión Thunderstruck, víronse como viralmente levouse esta tradición aos medios de ámbito estatal. Participou como asesor e director musical na película Rondallas, de Daniel Sánchez Arévalo, e levou a rondalla a escenarios de gran visibilidade, incluindo na televisión nacional como o programa La Revuelta. Ademais, forma parte do grupo A Bacaloura Vermella, co que tamén contribúe á renovación da tradición da música tradicional. O seu nomeamento recoñece a capacidade de manter viva unha tradición, ao mesmo tempo proxectala fora do ámbito local. Representa a evolución da cultura popular sen perder a súa esencia. Patricia Martínez, excelencia deportiva internacional. Patricia Martínez é unha das grandes referencias do baile deportivo en España e a nivel internacional. Natural de Mos, iniciou a súa traxectoria no Círculo Cultural Santa Eulalia e consolidouse posteriormente con formación internacional en Italia. Conta con un palmarés destacado, 19 veces campeona de España, campeona do mundo CSIT 2025, medallas en campeonatos do mundo e finais internacionais. Ademais, desenvolve labor como formadora e xuíza, contribuindo ao crecemento desta disciplina. O Concello de Mos recoñeceu a súa traxectoria co nomeamento dun pabillón municipal e recentemente coa medalla de Mos. O seu nomeamento recoñece unha traxectoria de excelencia que leva o nome de Mos ao ámbito internacional. Representa o esforzo, a disciplina e a capacidade de superación. Alba Salgueiriño Bacelo e Óscar Molinos Rodríguez, exemplos de superación personal. Os dous valedoriños deste ano son estudantes de segundo de bacharelato do Instituto de Enseñanza Secundaria de Mos, que destacan tanto polo seu rendemento académico como pola súa capacidade de superación frente a enfermidades graves. Ambos mantiveron un alto nivel académico, participando activamente nos centros de recoñecementos oficiais, a pesar de afrontar situacións médicas complexas e limitantes. A súa determinación por continuar cos estudos sen renunciar aos seus obxectivos convérteos nun exemplo real de esforzo e resiliencia. Recoñecemento á capacidade de superación. Representan valores fundamentais como a constancia, a fortaleza e o compromiso, converténdose en referentes para a mocidade e para toda a sociedade de Mos.
Esta proposta de valedores e valedoriños responde a unha idea clara. Mos recoñécese a sí mesmo a través das súas persoas e das súas situacións. Cada perfil representa un ámbito distinto, o rural, a comunicación, a inclusión, a tradición, a excelencia e a superación. Xuntos construen unha imaxe completa do que émos hoxe un municipio con raíces, pero tamén con capacidade de proxección, compromiso social e orgullo polo seu talento. Por iso, considérase plenamente justificado o seu nomeamento como valedores, valedoras, valedoriños e valedoriñas da Festa da Rosa de Mos. Pasamos a un turno de intervencións, Partido Socialista. Moitas gracias, alcaldesa. Bo día. Nos presentan unha proposta de nomeamento dos valedores ou valedoras e dos valedoriños ou as valedoriñas, sen buscar o apoio dos grupos da oposición. Nesta edición poderían ter un acordo ca oposición se non fose polo seu fanatismo. Solamente mudando un nome se podería pensar en un acordo para facer destas distincións algo consensuado e con toda a veciñanza. Pero pola contra nos traen a lista pechada do Partido Popular. E si falamos da proposta de María José Gómez Rodríguez, conselleira de Medio Rural, algo o que xa nos opuxemos en contra de premiar aos políticos en activo. Xa que os políticos, o seu deber ten que ser servir ao público. Non deberían ser premiados polo seu cargo público. Un cargo é un compromiso ca cidadanía. E premiar este exercicio é mandar unha mensaxe equivocada. En este caso, ademais, moi mal justificada. Pero, bueno, queremos animar ao resto dos valedores e os valedoriños a continuar coa súa labor e seguir loitando polas súas metas. Os socialistas sentimos moito que a Festa da Rosa se estea a convertir na festa do Partido Popular e lle dé as costas a unha gran parte da veciñanza de Mos. Gracias. Gracias. Venega. Ben, bo día a todas e todos. Sumámonos a darlle folgos á concelleira. Esperemos que este canto antes con nós para poder debater en profundidade todos os asuntos plenarios. Dito isto, o asunto que nos trae hoxe, o ano pasado xa o debatimos e xa o falamos. A ver, a Festa da Rosa ten que ser unha festa para todas e todos, na que se sintan incluídos toda a veciñanza. E os partidos que estamos na pleno somos representantes da veciñanza e, por tanto, tamén se nos debería de incluir. A nosa sorpresa foi cando se nos presentou a lista na comisión que se nos dixo que era unha proposta pechada, que nin siquiera podíamos facer propostas. Iso non é unha idea de incluir e de facer partífices a todo o mundo da Festa da Rosa, é todo o contrario. Sorprende que en concellos da zona, por poñer un exemplo, Vigo, cando noman cidadáns ilustres, pois aceptan propostas dos grupos da oposición, neste caso do Partido Popular e do BNG. Pero aquí vostedes traen unha lista pechada na que nin siquiera nos permiten propoñer algún tipo de nome. Xa o dixemos o ano pasado e reiterámoslo este ano. Non entendemos que así se debe de facer. Isto ten que ser algo inclusivo, tratado con tempo, en a cal todos podamos participar e sentirnos incluídos. Porque o que están facendo con este tipo de cuestións é excluir a todo o mundo que non sexa do seu grupo, o sea, do Partido Popular, da Festa da Rosa. Estáse convertindo a Festa da Rosa na festa do PP, e iso non debe de ser. E non queremos que sexa así, e pedimoslle que ratifiquen esa forma de facer. En canto aos nomes que presentan, nada que decir salvo un nome. Nada que decir. E creo que vostedes, cando elaboraron a lista, sabíano perfectamente. E máis, están utilizando a outras persoas e entidades que teñen ese merecemento, que poden ser recoñecidas como valedores da Rosa, para escudar a conselleira de Medio Rural. Que na propia discurso da alcaldesa, na defensa, non poido decir nada relacionado con Mos. Nada e nada. Home, porque falar do viño rosado, a ver, un pouco de seriedade. E máis unha conselleira que ten no seu currículum a peor vaga de incendios dos últimos anos en Galicia, que hai 2 meses lle dimitiu toda a cúpula da consellería pola mala xestión que está facendo.
Pódese comprobar facilmente nas noticias. Nos entendemos que non é un nome que represente a Mos nin no que nos sintamos cómodos. Por tanto, nós o que lle pedimos é que retiren ese nome e terán o voto a favor desta proposta. Retiren o nome da conselleira e terán o voto a favor do BNG do resto de nomes. Se non o retiran, pedimoslle que se vote por separado os nomes, para que quede claro neste pleno que nós sí estamos a favor de todo, de Celta Integra, Radio Vigo, Daniel Burgo, Patricia Martínez, Alba Salgueiro e Óscar Molinos. Pero non estamos de acordo con que se lle conceda esa distinción a María José Gómez. Moitas gracias. Vostedes solos contestan e desdícense. Vostedes solos. Por un lado, tuven que escoitar a festa do Partido Popular, pero no siguiente segundo escoitei estamos de acordo con todos, menos con María José. É dicir, Daniel Burgos, Patricia Martínez, Radio Vigo, os valedoriños, estamos de acordo con todos. Onde está a festa do Partido Popular? De que me están falando? É dicir, o goberno somos nós e facemos unha proposta de valedoriños que resulta que de 8 lle valen todos menos un. 7, perdón. Son 7, non? Son 7. Son 7. É dicir, o Partido Popular bastante ben fai as cousas porque acertamos de pleno. Eu creo que se o grupo de goberno trae unha proposta de 7 valedoriños e o Partido Socialista e o BNG 7 valedores e valedoriños dice que lle valen 6 menos 1, pois creo que non é para que digan que isto é a festa do Partido Popular e que se sinten excluídos. No. O goberno trae unha proposta de 7 valedoriños e vostedes están de acordo con 6. Pois o que teñen é que votar a favor, porque resulta que a conselleira de Medio Rural non lle parece que sea valedora de Mos, pero os demais lle parecen, pois o consenso se trata deso. Eu voulle traer aquí argumentos, agora que lles vou explicar, polo que a mí me parece que debe ser valedora de Mos, como vostede estivo en contra de que fose Román Rodríguez ou vostede estivo en contra que fose José López. Pois eu entendo que, oye, que o Concello e a alcaldesa traian aquí unha proposta de 7 valedores e que a oposición un non lle pareza. Oye, pois teñen 6 motivos para votar a favor. Eso é o consenso. Eso é o consenso. Non lle vou a permitir que me digan pois que estamos facendo de espaldas a vostedes, que se sinten excluídos, cando vostedes mismos dicen que salvo un nome, tal cual eu anotei aquí, salvo un nome, nada que decir. Salvo un nome, nada que decir. É dicir, pois que están de acordo con isto. Están de acordo. E María José, pois é unha conselleira que nos vai dar a posibilidad de proxectar todavía máis a Rosa fora de Mos. E evidentemente, os alcaldes e as alcaldesas temos a obligación de buscar recursos, de buscar ideas, de reinventarnos para que o noso pobo se coñeza, para que o noso pobo atraia turistas, atraia personas, para que a xente do noso pobo disfrute do seu. E efectivamente eu levo aquí anos amosándolle como facer para que a Festa da Rosa creza. E sempre vostedes en contra. Sempre, de todos os cambios que fixemos, estiveron en contra, sempre en contra. Pero nos continuamos. Hombre, e a xente de Mos, pois eu vexo que responde, porque cada vez hai máis xente cando chega o día da Festa da Rosa. É dicir, o objetivo estámoslo conseguindo, Vostedes en contra, e as costas da festa, pero o objetivo estámoslo conseguindo. E este ano é sábado, e ano que ven é domingo. E, polo tanto, pois igual que outros se inventan outras cuestións cando toca a festa do seu pobo, a miña obligación é buscar a maneira de que a festa colla peso, como no seu momento foi incluir a empanada de millo. A empanada de millo a incluiu este goberno na Festa da Rosa. E agora, pois, incluímos o escaparate rosado de Galicia. E en Mos non hai viño rosado, claro que non. Tampouco hai empanada de millo. Dígame vostede cal é a tradición da empanada de millo en Mos. Pois evidentemente como en calquer outro municipio de Galicia. É dicir, onde non se fai empanada de millo? En todas partes. En todas partes do rural se fai empanada de millo. E en Mos, pois que diferencia hai de Mos a Pazos de Borbén ou a Vigo a hora da empanada de millo? Pois non, mire, que pasa? Que as mulleres rurais acolleron como algo para facerse fortes. E entonces, no seu momento, se
se constituíron como a festa de empanada de millo. Hai 20 anos, polo menos desto, ou 25, que se fai a empanada de millo en solitario. E o Concello dice, oye, pois vamos a incluir na Rosa porque é unha fortaleza máis para a festa da Rosa. Que é o seguinte paso? Pois pensar que efectivamente o viño rosado está en auge e pois é o viño rosado que ven da Rosa de Mos, o nome, é un xogo de palabras, pero que conseguimos con isto? Pois conseguimos que se traia para aquí o escaparate rosado de Galicia que non ten todavía exaltación, nin feira, nin festa. E iso é bo para Mos. É bo para Mos que a Consellería do Medio Rural nos diga, pois de acordo, vamos a falar coas 5 denominacións de origen de Galicia e vamos a traelas aquí. Vamos a traer as 5 denominacións de origen e facer un espazo donde se salte o viño rosado de Galicia e se faga un escaparate do viño rosado de Galicia. E por que en Mos? Pois porque aquí se fai a Festa da Rosa e o 13 de junio pois será un día todavía de máis peso, de máis relevancia, porque está a Festa da Rosa, a empanada de millo e o rosado galego. E que ten que criticarme vostede por iso? Pois eu a persona que me dá a posibilidade de facer ese día un día que será grandioso e que será co tempo cada vez máis grande é María José. Sí, María José. E por eso considero que, igual que outros conselleiros tuveron a súa valeduría, ela tamén a ten. Os valedores son aqueles que fan un mérito polo Concello ou porque o van a facer. E, efectivamente, eu non espero de vostedes que me digan que están de acordo cos 7 valedores. Non espero. Xa sabía que iso era imposible. Pero que me digan, pois mire, con 6 estamos de acordo, pero con 1, bueno, pois se queren votar en contra é o seu problema. O socialista? Sí, nada, pois solamente unha puntualización. Como dixo antes, pois dende a oposición, desde o Partido Socialista, sí que estamos de acordo en moitas cuestións cando se trata de realmente, con foi campana de millo, realmente exaltar a festa, facer unha festa, pero bueno, os últimos cambios que se fixeron na Festa da Rosa non foi precisamente para iso, O sea, son moi cuestionables. Sobre o que di que quere consenso, reuniuse coa oposición para falar destes valedores e valedoriños? Preguntounos a oposición cal era a nosa proposta. Na comisión deusenos a opción de decir outra tal. Isto é un capricho. É un capricho da señora alcaldesa. Porque igual que di que estamos de acordo co resto, por que vostede... O sea, xa estuvimos dicindo, premiar a políticos en activo é algo que non se fai. Para min é un capricho da alcaldesa, nada máis. Gracias. Benega? A ver, vale, pon o cronómetro do móvil, Víctor. Ben, a ver, varias cuestións. A ver, querer facer disto unha confrontación? Non. Pois sí, está facendo vostede unha confrontación deste tema, porque, a ver, pervertir a linguaxe é algo peligroso. Decir que o consenso é que aceptemos todo o que vostedes propoñan, iso non é consenso. O consenso, unha das partes fundamentais é ceder. É ceder. Uns propoñen, outros contrapropoñen e chegar a un punto medio. Vostedes non ceden en nada, acaba de decilo. Ou o tomamos ou o deixamos. Non dá opción nin a debate, nin a propoñer nomes enriba da mesa. Sí, estamos de acordo con 6, e se nos trouxeran a lista antes, pois antes yo diríamos que entendemos que ese nome non, o da conselleira non entendemos que non representa a toda a veciñanza e que é un nomeamento partidista claramente, acaba de dicir a alcaldesa. Porque é conselleira de Medio Rural, por facer o seu traballo. Home, non. De feito, vostedes modificaron a ordenanza de protocolo para poder nomear a políticos. Que tiñamos a ordenanza desde hai 20 anos que non se nomeaba a políticos en activo. E vostedes modificaron para poder facelo, para darlle a conselleiros e políticos casualmente do seu partido. Casualidade. Supoño que para o ano virá alguén do Partido Socialista ou do BNG. Que, ainda que fora así, non nos estaríamos de acordo con esa forma de facer. E, por tanto, consenso é ceder, non é vir aquí e dicir isto é o que hai. E se queredes ben e se non. Nós o que lle pedimos é que intenten, por favor,
Que a Festa da Rosa sea xa de todas e todos. E non o están facendo así. E pedimoslle que retiren ese nome. Cal é o problema? De verdad que non poden ceder nun nome? De veras? A conselleira vai deixar de traballar por Mos porque non se lle dé a valeduría da Rosa? De verdad? De verdad? E non podemos sacar un acordo aquí entre todos e que saia con unanimidade? Non o podemos facer, señora alcaldesa. De verdad que se van a empeñar en que ten que estar a conselleira que senón que non vai traer subvencións para o Concello? O sea, é que non entendo o razonamento ao que chegan vostedes. E se o razonamento é que vamos a dar proxección á Festa da Rosa, home, pois eu proporía, pois xa podemos propoñer como valedor da Rosa ao presidente de España. Creo que lle vai dar bastante máis nome. Ou o rei, ou o embaixador de Xapón. O sea, hai moitos nomes que se poden manexar. O sea, é que... E despois que estamos en contra dos cambios que se fixeron na Festa da Rosa, que estamos en contra dos cambios sin consenso. Si ten que ser unha festa de todos, intentemos que esteamos todos de acordo. E aproveitamos para volver a pedir que a Festa da Rosa nunca se debeu de mover de petelos. E ali debería de volver. Moitas gracias. Bueno, pois eu a vostede, Alejandro, do Partido Socialista, despois do que me dixo de que isto é un capricho da alcaldesa, literalmente non llevou nin a respostar. Moi ben, casualmente do seu partido, señor do BNG. Home, casualmente é que o meu partido leva gobernando en Galicia casi 20 anos, o seu non. Por eso, casualmente. E casualmente o meu partido leva gobernando en Mos casi 20 anos, o seu non. Esas son as casualidades, quero decir, se falamos de persoas con responsabilidade nas administracións e podendo facer cousas por Mos, pois non podo nomear a nadie do BNG, porque vostedes é que non tocaron a alfombra, que é o que lles encanta, pero non nada han tocado, non nada han tocado. Non nada han tocado. E ni tampouco a van a tocar. En Galicia non a van a tocar. Mire, non entendo o razonamento, dice. Non entendo o razonamento. É dicir, vostede entende que nomeemos o rei, que nomeemos o presidente de España, que nomeemos o embaixador de Xapón, pero que nomeemos a conselleira do Medio Rural, que nos trae para Mos o escaparate do viño rosado de Galicia, non o entende. Bueno, pois mire, isto é unha proposta que fai a alcaldesa, porque a alcaldesa, entre outras cousas, do día a día tamén ten a veces a posibilidade de traer unha proposta ao pleno e que se vote. E esta é unha proposta do goberno que lle pide á oposición que apoie. Unha proposta que é para seguir facendo grande a Festa da Rosa. Unha proposta que María José Gómez Rodríguez, que é a conselleira do Medio Rural, que gracias a ela, gracias á súa decisión e gracias ao seu apoio, Mos se convertirá a partir do ano 2026 no escaparate do viño rosado de Galicia. E esa é unha gran noticia e ese é un gran feito que podía ser o Porriño, Redondela, Pontareas ou Pazos de Borbén e é Mos. E, polo tanto, estou segura de que os veciños non opinan como vostede. Estou segura, mire, eu cando tomo decisións as medito e escoito a xente e vexo o que pasa. A vostedes tamén, pero vostedes son os do non. E a vostedes, como son os do non, pois tamén escoito non. Bueno, pois aquí somos outros sí. Por outro lado, pois a seguinte é Radio Vigo. Radio Vigo, pois, igual que no seu momento foi o Faro, pois é un medio de comunicación que está en Vigo, pero que nos fai promoción do noso municipio, do noso día a día, de todas as noticias, as boas, as malas, as regulares, pero que é un altavoz de Mos. E, polo tanto, pois, creo que despois de haber nomeado o Faro o seguinte medio de comunicación, e que é importante que aquí incluyamos os medios de comunicación, pois é Radio Vigo. O Celta Integra fai unha labor extraordinaria, encomiable, e que, desde logo, pois hai xente de Mos que está feliz de poder participar de este Celta Integra. Que lles vou a decir de Daniel Burgos? Bueno, pois Dani, efectivamente, o ano pasado o valedor foi Daniel Sánchez Arévalo, que foi o ano da película, pero se chegamos a ter esta película e se chegamos a ter a Daniel Sánchez aquí en Mos, foi gracias a Dani Burgos, que foi pois o que fixo esa versión de ACDC maravillosa hai uns cuantos anos e que fixo viral a nosa rondalla e que fixo viral as rondallas no mundo. Patricia, pois todo o que se lle deu a Patricia é pouco e agora se lle dá esta valeduría e Patricia pois é a mellor
promotora de Mos por o mundo. Eu creo que ademais ten un mérito que cada vez que se sube a un podio se envolve na nosa bandeira e esa imaxen que rula por todas partes, hai que dalle sempre as gracias a Patricia. E Alba e Óscar pois son dous estudiantes pois que demostraron unha superación que a verdade que non podemos estar máis que orgullosos de ter estudantes en Mos como a eles. E aquí, pois como lles decía, se combina todo, o deporte, a superación, a cultura, a promoción do rural, o apostar por Mos, porque María José Gómez pois é apostar por Mos tamén, e esta é a proposta que lles traemos, a proposta que foi a Comisión Informativa, que é onde se lle deu a oportunidade de que se falara desta cuestión. E hoxe, pois o que traemos é a súa aprobación para que entre no procedimento para que o día 13 de junio teñamos aquí a estas 7 persoas e poidamos disfrutar da súa compañía, dos seus discursos e de ese gran día que é a Rosa de Mos. Procedemos á votación. Votos en contra? Abstencións? Perdón, alcaldesa, solicitamos a votación por puntos. Non a vamos a aceptar. Vamos a facer a aprobación do nomeamento dos valedores e valedoras da Rosa 2026 que acabo de explicarlle quenes son. Votos en contra, abstencións, Partido Socialista, BNG, votos a favor, Partido Popular, queda aprobado por maioría. Cuestión de orden. A votación hai que facela clara, non nos deu tempo nin a votar. Seguimos que conste en acta, que nós non votamos. Do BNG... A ver, señor secretario, diga ya a alcaldesa. Yo di por bueno la abstención del bloque, mire, ¿no? Levantaste la mano. Por favor. Non levantamos a mano. Deixe de facer comedia. Xa yo digo, deixe de facer comedia. Seguinte punto da orden do día. A ver, unha cuestión de orden. Quere volver a votar. Que non nos deu tempo a votar. Volvemos a votar. A ver se a terceira vai a vencida. Votos en contra dos valedores da Rosa de Mos. BNG. Abstencións. Partido Socialista. Votos a favor. Partido Popular. Estuvo ben agora? Mire, eu creo que claramente dixen votos en contra, abstencións, votos a favor. Perdón? Eu sei que o corpo non lle debe quedar nada a gusto votando en contra, pero bueno, pois alá vostede e a súa conciencia. O seguinte punto é a aprobación inicial do inventario de bens inmobles e voulles anunciar que queda este asunto encima da mesa. Pasamos ao cuarto punto, que é expediente 48 do ano 25, que é a modificación da RPT. Aprobación definitiva. Pasou por Comisión Informativa. Consta ditamen da Comisión Informativa. A ver, unha cuestión. Pode explicarnos por que queda o asunto encima da mesa? Estou anunciando que queda o asunto encima da mesa. Pois queda encima da mesa, porque non se vai aprobar hoxe este asunto. Podemos continuar co pleno? Estamos no punto cuarto, que é a modificación da RPT, aprobación definitiva. Vostedes queren intervir ou non? Como para a aprobación definitiva da RPT? Sí. Nada, é que quedei un pouco perplexa, verdade, porque decir iso sin explicar nada ten vostede un cuajo tremendo, pero bueno. Claro, nada, falamos da aprobación definitiva da RPT. Traen a aprobación definitiva a relación de puestos de traballo con un informe no que consta unha serie de alegacións dos traballadores. Tengo que hacer yo la intervención inicial. Tengo que intervenir yo primero. Ah, sí. Perdón, Leo, sí. Bueno, no estaba ni esto encendido. Ben. Oye, eu, antes de nada, volvemos ao de antes, é dicir, a alcaldesa pois ten a posibilidade a veces de tomar algunha decisión, non? Bien, pois eu cheguei aquí a este pleno e anuncio que ese asunto queda encima da mesa, porque a máxima responsable de todo o que se acorda é a alcaldesa. Tamén ten a posibilidade de, pois os motivos que sean, que non teño por que decilos aquí, decirlle á corporación que queda o asunto encima da mesa. Con que cuajo, nin que perplejos. Era o que faltaba, que eu non poida exercer as miñas facultades. E entre as miñas facultades está comunicar á corporación que este asunto queda encima da mesa. E xa está. Continúa. Ben.
como falábamos onte, pasamos a aprobación definitiva da modificación da RPT do Concello de Mos. O 12 de novembro de 2025 publicase un anuncio no BOP someténdose a exposición pública polo prazo de 20 días hábiles. En ese período se presentan 7 alegacións. Visto o informe emitido pola Secretaría Xeral en data 18 de marzo de 2026, en base ao anterior exposto, acordamos, primeiro, resolver as alegacións presentadas polos motivos expresados no informe de data 17 de marzo de 2026 relativo ao contido das reclamacións presentadas. Desestímanse 3, estímanse outras 3, estimación parcial de 1. Segundo, aprobar definitivamente a modificación da relación de postos de traballo deste Concello cas modificacións derivadas das alegacións estimadas. Terceiro, publicar íntegramente a citada relación no Boletín Oficial da provincia e remitir unha copia da mesma á Administración do Estado e órgano competente da Comunidade Autónoma. E cuarto, notificar o anterior acordo ás persoas que presentaron alegacións durante a información pública. Ben, tramese a aprobación definitiva da modificación da relación de posto de traballo do Concello de Mos, como xa se explicou na aprobación inicial. Non estamos ante unha nova RPT, sino ante unha modificación puntual e técnica que buscaba adaptar determinados postos á realidade actual do Concello. Este documento foi traballado previamente na mesa sindical, onde contou coa aprobación por unanimidade de todos os representantes dos traballadores, e o que se evidencia un alto grao de consenso e de traballo previo. Tras a súa aprobación inicial, abrirse o período de exposición pública no que se presentaron alegacións. Estas alegacións foron analizadas polos servizos técnicos e municipais e resoltas con criterios estritamente técnicos e xurídicos. É importante destacar que inclusión que se estimaron algunhas delas, incorporando melloras do documento inicial, o que demostra a vontade deste Goberno de escoitar e mellorar a proposta. Por tanto, o que traemos hoxe aquí non é exactamente o mesmo documento inicial, senón un documento revisado e mellorado. E facémolo, ademais, desde o diálogo cos traballadores, desde o rigor técnico e a responsabilidade. Por todo isto, citamos o voto favorable desta aprobación definitiva. Moitas gracias. Gracias. Ahora sí, Partido Socialista. Gracias. Traen a aprobación definitiva da relación de postos de traballo con un informe no que constan unha serie de alegacións dos traballadores e as traballadoras que afirman o Partido Socialista está farto de denunciar a falta de planificación dos recursos humanos do Concello, posibles desigualdades, tarefas extras cubertas con complementos de productividade dependendo do caso, falta de modernización e falta de formación. O Partido Socialista lle pide ao Goberno que cumpla esta RPT que hoxe vamos a aprobar, xa que a día de hoxe non o está a facer. Cubran todas as plazas que se contemplan. Muden as formas a hora de traballar no Concello, xa que Mos non é un destino elexido pola mala publicidade que ten a hora de traballar. Só hai que botar unha ollada os funcionarios fixeron alegacións, os que se atreveron a facer alegacións formais. Justifícanse dicindo que é unha situación coyuntural, pero o certo é que estamos ante unha das peores momentos do Concello de Mos no que a persoal se refire, e sábeno. Aprobar ou non aprobar esta RPT non vai mudar a situación do Concello. O que ten que mudar é a planificación e a actitude. A actitude da alcaldesa e de algúns concelleiros. O Partido Socialista creemos na organización dos recursos humanos do Concello de Mos e por iso non vamos a bloquear unha mínima organización como é esta RPT. Gracias. Gracias, Gustavo. Ben, por aclarar, porque como non se nos permite intervir cando deberíamos, a ver, a alcaldesa pode modificar a orde do día cando lle preste, está dentro das súas facultades, pero o anterior punto que vostede retirou foi a comisión, foi dictaminado e aprobado pola comisión, home, e por deferencia, por democracia, por transparencia, o lógico dar unha explicación. Que nos aleda, porque nós íbamos pedir que se retirara, que non se aprobara. Entón, pois, igual nos escoitaron o que dixemos na comisión. Dito isto, sobre o tema da RPT, da modificación da RPT, a aprobación definitiva, nós estivemos en contra da aprobación inicial por unha serie de cuestións que siguen vixentes porque non se modificaron.
Nós entendemos que non... A ver, as RPTs casi sempre son modificacións, casi nunca se crean dende cero, pero sempre que se abre a modificar a RPT, entendemos que ten que adecuarse ás necesidades reais que hai nese momento ou neste momento no Concello. Entendemos que esta RPT non responde ás necesidades reais. Hai departamentos que están carentes de persoal ou que non teñen a suficiente planilla para cubrir o servicio que teñen que dar e non se retocan. Tamén non se crea a praza de directora do CIN, como xa dixemos no seu momento. Tampouco se dá un trato equitativo a todos os traballadores e traballadoras. Iso é o que ten con respecto a RPT. Con respecto ás alegacións que presentan 7 traballadoras e traballadores, é certo que unha parte se sustancia, unha parte mínima e casi técnica. Despois hai outras que se rexeitan e que nós entendemos que non están ben rexeitadas. Porque, por poñer algún exemplo, unha traballadora especifica que ou pide que se aclare que está facendo unha función a máis que ou se lle reconoza esa función dentro da RPT ou se lle retire. A resposta do equipo técnico, entendo que do goberno tamén, é dicir que está dentro das súas funcións e que como é un traballo puntual que está facendo, pois que ten que asumilo. Pois ese traballo puntual leva 4 anos facendo. Creo que o concepto de temporal non o temos claro. Entón non se lle pode contestar así a unha traballadora. Despois, máis traballadores están pedindo que se lle recoñeza que están facendo labores a máis das que están recoñecidas na propia RPT ou que viñan facendo hasta agora. E tamén se lle denega. E nós non partillamos iso, porque efectivamente un traballador ou unha traballadora cando exerce as súas funcións se lle deben de recoñecer e remunerar na xusta medida. Entendemos que coas respostas que lle está dando o goberno isto non se recoñece. E por último, casi máis importante, sendo o resto tamén importante, é que non imos apoiar unha RPT na que se eliminan postos de traballo, que son as limpadoras, se non recordo mal, eran 7 postos, para externalizalo, para privatizar un servicio municipal. E, dende logo, nós aí non imos a estar. Tamén decir que a consultas que fixemos a algúns traballadores que presentaron alegacións non lle foron respondidas. A día venres, ás 2 da tarde, non se lle contestou aos traballadores as alegacións que fixeron. A ver, un pouco de deferencia e polo menos contestenlle antes de traer a aprobación definitiva. Xa para rematar, nós entendemos que esta RPT tamén ten un vicio de forma, que é que falta o informe de intervención. Na comisión se nos dixo que o propio interventor que estaba antes, que se marchou, Jacobo, dixo que non tiña que por que facer o informe naquel momento, que era a aprobación inicial. Cando vostedes modificaron a RPT no ano 2019, había informes de intervención. O propio informe do secretario da aprobación inicial fala de que ten que haber un informe de intervención. O interventor dixo que non tiña que facer o informe mentras a RPT non tuvera efectos económicos. Se se aproba definitivamente, nós entendemos que ten xa efectos económicos, porque aquí hai unhas subas de coeficientes, etcétera. Por tanto, entendemos que ten que haber un informe de intervención. Así o solicitamos, que se faga ese informe de intervención, se non entendemos que este expediente está incompleto. Por todo exposto, o noso voto vai ser contrario. Gracias. Leo. Ben, empezando por último, xa o comentamos na comisión e xa falamos, se lle explicou incluso o secretario yo fixo saber, non só na primeira, sino cando xa quedou isto sobre a mesa para informe da aprobación definitiva, nos recalcou que non tiña que informar. E nos, o que xa lle explicamos na comisión, o mesmo que lle dicimos a D12, que nos dicía que non era perceptivo e que non o iba a emitir. En segundo lugar, o que estaba falando do tema de todas as alegacións. As alegacións se enviaron aos sindicatos e aos representantes dos traballadores e se aproban e se traen directamente a pleno, que iso foi o que nos dixo directamente o secretario antes de marchar. Por iso que se quere enredar con iso nos dá igual. A parte das alegacións que se están contestando, usted entra a detalle en algunhas, non vamos a enumerar as persoas que son as que as emiten, pero no caso conxuntural que comentaba antes de que alguén estaba facendo unha cousa durante 4 anos, é un tema concreto que ademais se vai a cambiar por un convenio que temos con Diputación onde se vai a externalizar iso o máis rueiro, entonces
non a vamos a poñer unha cousa que a mellor en 2-3 meses van a retirar, se vai a seguir facendo porque era o que falamos sempre, un tema conxuntural e non o íbamos a modificar, pero xa se falou ca traballadora. E no caso esas funcións que dicen que non se realizan, que non están dentro do seu posto de traballo, todas as funcións que elas alegan están dentro das funcións do seu propio contido do seu posto de traballo. Entonces, ustedes estaban en contra desta RPT desde o inicio, pero as tantas alegacións analizadas cos técnicos e analizadas co secretario se aceptaron as que eran visiblemente que se podían ter que tiñan unha base para ser aceptadas, como eran esos cambios de puntuación e complementos de destino. Pero as que están dentro das súas tarefas propias dentro do día do seu traballo, pois non se modificaron. E non hai ningunha alegación tampouco dos sindicatos do Concello. O que quere dicir é que esa aprobación que tuvemos por unanimidade é porque era un texto que recollía todas as súas necesidades e recollían todos os sentires que tiñan todos os sindicatos que representan a todos os traballadores deste Concello. Logo, escoitar a Alejandro, xa o escoitei na comisión informativa, que chegou ali a bombo platillo con catástrofe, isto un desastre cos traballadores. Teñen que decir iso, porque non teñen outro argumento máis que falar con respecto aos traballadores. Mire, esta RPT cumpre e mellora, é unha RPT baseada nas solicitudes que fixeron os sindicatos que ao final están representados por todos os traballadores. E os mesmos son traballadores do Concello os que compoñen a mesa sindical. Vostede quere vender ese ambiente de que non quere vir para Mos, que a xente non quere vir para Mos, pois sabe vostede que iso non é certo, pero non lle queda outra maneira de bombardear esta RPT que con informacións falsas e que non se axustan á realidade. A verdade, é un poquinho lamentable escoitar o que vostede nos trae aquí. Pouco máis, moitas gracias. Gracias, Leo. Alejandro? Gustavo? Sí, a ver, eu non dixen en ningún momento que fora obrigado, porque non coñezo se a lei o establece así, de que se lle conteste aos traballadores e as traballadoras as súas alegacións. Pedímolo por deferencia. Vostede acaba de decir que lle responderon aos sindicatos e non ás persoas que presentan alegacións. Pois, home, nós pedímolo por deferencia. Xa que presentan unha alegación, pois que se lle conteste por escrito, porque les o fixaron por escrito, consultados a varios o venres, ningún recibirá contestación. De feito, non sabían nin que viña a pleno. Entón, nós o que lle pedimos é esa deferencia cos traballadores e traballadoras. Este contemplado sexa obrigatorio ou non, que entendemos que é o mínimo que se debe de ter. A cuestión do informe. Eu molesteime en repasar as notas que anotei literalmente o que dixo o interventor. O interventor, Jacobo, dixo que non tiña que facer o informe mentras non desplegara efectos económicos. Iso dixo literalmente. Non dixo que non tuvera que facer un informe sobre a RPT. Dixo que nese estado, mentras non desplegara efectos económicos en unha aprobación inicial, efectivamente non nos desplega, porque pode ser modificada ou incluso retirada, que non tiña que facer o informe. Pero coa aprobación definitiva sí que hai un efecto económico. Nos entendemos que debe de haber un informe preceptivo para cerciorarse de que cumpla toda a normativa vixente, porque, como vostedes saben, debe de cumplirse. E para rematar, nós entendemos que a RPT esta que traen aquí non cumple as expectativas nin as necesidades reais hoxe en día que ten o Concello. Hai eivas que non se solucionan, hai cuestións que van a peor. Seguimos sin entender e non apoiaremos nunca que se amorticen as plazas de limpadoras para privatizar o servizo, que non ten sentido. É dicir, deixas de contratar traballadoras para o Concello para darlle o diñeiro a unha empresa privada para que faga ese servicio. Dende logo, iso non ten sentido ningún. Iso non ten sentido ningún. Aproveitando, ahora que hai uns que supoño que vostedes votarán a favor da súa propia RPT, hai unha serie de postos vacantes no Concello. O concelleiro persoal anunciou que se iban a facer unha serie de, entendo que unha oferta de emprego público e promocións internas, pois intenten facelo o máis rápido posible porque hai unhas carencias. Hai varios traballadores que se xubilaron, hai algúns que están a piques de xubilarse, hai unha serie de carencias que teñen que ser cubertas de maneira urxente. Gracias. Leo? Ben, vostede o dice, e foi o que nos dixo Jacobo antes de marchar, cando teña efectos económicos. Aprobar a RPT non ten efectos económicos inmediatos porque as pagas hai que sacalas.
Pero eso estaba previsto na bolsa, na previsión dentro do propio presuposto do Concello. Por eso que está dicindo unha cousa e a contraria. Entonces, por eso, para deixarlo máis ou menos claro, que teña certeza de que estamos a facer o que se nos indicou e da maneira que se nos indicou. E, por outro lado, tamén anunciarlle que diferentes plazas se están a cubrir, bueno, pois, como falamos na Comisión Informativa, concretamente o Departamento de Intervención, pois xa se van a asumir novos traballadores mismamente esta semana. Moitísimas gracias. Ben, pois vamos a proceder á aprobación definitiva da RPT. Votos en contra? BNG, abstencións? Votos a favor? Abstencións? Ah. A ver, Beatriz, non se enfade, é que Fina levantou a man, é que non sei, non se enfade, teñan paciencia. Eu vin que Fina levantou a man e preguntei se era abstención. Cal é o problema? Madre mía, Jesús. Entonces, abstención, votos a favor. Partido Socialista, Partido Popular. Pasamos ao seguinte expediente, que é o 1223, o protocolo de acoso no Concello de Mos. Emitiuse ditame favorable pola Comisión Informativa. Ten a palabra Leo. Ben, o protocolo contra acoso sexual e por razón de sexo, diversidade sexual, orientación sexual e acoso laboral é un deber de todas as empresas con independencia do tamaño do seu cadro de persoal. Co obxectivo de regular a eliminación do acoso e a violencia no ámbito laboral e de forma xeneralizada, tendo como principio fundamental levar a cabo esa tarefa cun enfoque inclusivo, integrado e que teña en conta a perspectiva de xénero, o Concello vén de redactar un protocolo de acoso con distintas modalidades. O citado expediente foi sometido á mesa de negociación celebrada o 16 de marzo de 2026, logo de negociarse en mesa e acadado un texto de consenso. Visto o informe de Secretaría a data de 16 de marzo de 2026, pola presente proponse o Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar o protocolo de acoso por razón de sexo, diversidade sexual, orientación sexual e acoso laboral do Concello de Mos. E segundo, proceder á publicación no BOP e no portal de transparencia municipal. Gustaríame tamén salientar algunha cousa que se comentaron na Comisión Informativa, que imos elaborar un modelo resumido de protocolo máis claro, máis accesible e de formato díptico para que todo o persoal poda entendelo de maneira sinxela. Ademais, garantirase a toda a documentación este disponible de forma áxil e confidencial, incluindo o formulario de denuncia na web que será facilmente accesible para todas as persoas traballadoras. Tal como recollo o propio protocolo, existirán diferentes canles de denuncia, pero queremos reforzalo habilitando o correo electrónico específico e confidencial, que será recibido únicamente polo secretario do Concello como garante da legalidade e trasladado á Comisión Instructora no mesmo día. En canto á Comisión Instructora, propónse que este formada por o secretario do Concello, a xefatura de Recursos Humanos, unha traballadora do CIN e un representante dos traballadores. Deste xeito, garantimos unha composición equilibrada, técnica e con perspectiva de igualdade. Tamén queremos deixar claro que este protocolo non vai quedar nun documento, senón que se vai aplicar. Incluirse nas vindeiras accións normativas tamén dirixidas aos concelleiros e comunicarase formalmente a súa entrada en vigor a todo o persoal municipal. En definitiva, estamos en unha ferramenta útil, clara, consensuada, que busca protexer as persoas e mellorar o ambiente laboral no Concello. Moitas gracias. Gracias, Leo. Ten a palabra Alejandro. Vale, neste protocolo de acoso, pois iso se fala de previr, detectar e actuar ante as situacións de acoso laboral, sexual ou por razón de xénero. Pero para que este protocolo sexa unha ferramenta realmente útil, hai que deixar claro os aspectos como a recepción da denuncia, as investigacións e as garantías de discrecionalidade das víctimas. Porque as víctimas teñen que ter vías nas que se sintan seguras a hora de denunciar. Como xa falamos nas comisións, estas vías pois non estaban moi claras, pero acaba de aclararlas o concelleiro. A hora de detectar e intentar facer esta ferramenta efectiva, como dixen antes, o importante é que as víctimas se sentan seguras. Queda claro que se hai ou non algo que nos parece importante é ter esta canle segura para que pois, as traballadoras e os traballadores poidan usar este mecanismo que o Concello vai ter a partir de agora a disposición deles. Gracias. Gracias, Gustavo. Sara. Bo día a todos e a todas.
Pode que a raíz de que este grupo incidira 2 ou 3 veces ao ano durante case 4 anos en pedir que se fixera o protocolo de acoso, por fin se trae a aprobación o protocolo de acoso. Alegrámonos moito de ver que hoxe se trae esta proposta, a ver se pronto vemos o plan de igualdade do Concello que está caducado ou o plan de igualdade do persoal que a día de hoxe ainda non existe, que tamén levamos tanto tempo como protocolo solicitando. E recordo que estes 2 últimos son obligatorios. Sobre o contido do protocolo, segue unha liña normal, o que sí entendemos, á vista do protocolo que nos entregastes, que sí que ten unhas eivas, e que, polo tanto, entendemos que hoxe non debería aprobarse tal e como está redactado. Por exemplo, no punto 7 de medidas preventivas, o apartado terceiro establece que en cumprimento dos artigos terás en conta levarás a cabo as consideracións e actuacións seguintes, 2 puntos, e non establece ningún tipo de actuación nin consideración, pasa directamente ao seguinte punto. Aí entendemos que é un erro de redacción que se debería de corrixir antes de aprobalo. Por exemplo, no punto 8.3, medidas cautelares. No terceiro dos tipos de medidas, cando establece as medidas de apoio, establecese concesión de baixa médica. A ver, nin a comisión instructora, nin o Concello, nin ninguén que non sexa un facultativo médico pode conceder unha baixa médica. Entendemos que aquí o que se debería poñer en todo caso sería emitir o parte correspondente para que no caso de necesitar asistencia médica e derivara nunha incapacidade temporal fora derivada de contingencia profesional elevar ese parte, polo tanto, a mutua, pero nunca concesión de baixa médica porque iso non se pode facer. Isto repítese en todos os procedementos que aparecen no protocolo. Tamén ao principio do protocolo establecese que é aplicable ao persoal que presta servicios para Concello, contratas e subcontratas, entre outras persoas, pero despois, no punto 8.4, establecese que no caso das denuncias que sexen de traballadoras dunha contratista ou concesionaria non se lles aplica directamente este protocolo. Se enviará denuncia á empresa. Pois consideramos que é un erro grave, xa que o protocolo, como sí que se indica ao principio, sí que se lle aplica ás persoas traballadoras para o Concello por contratas ou subcontratas e investigar, se ten que investigar por parte do Concello e instruir, porque, de feito, o Concello, por lei, ten que garantir un entorno seguro, incluso para o persoal externo que traballe para o propio Concello. E isto sería o caso das contratistas, con independencia de que a empresa tamén teña que activar o seu protocolo e facer as averiguacións que corresponda. Despois, no punto 8.1, isto entendemos que é un erro porque pon que a denuncia constará por escrito no formulario que se establece no anexo 1. Non se vai admitir ninguna denuncia que non veña por ese formulario. A ver, queremos entender que sí, pero debería quedarse claro se vai ou non se vai atender esa denuncia que non veña por ese formulario. Despois, lóxicamente, para o trámite de investigación e buscar medidas cautelares na instrucción da mesma, que non pode ser anónima. Claro, porque lóxicamente non se podía instruir, pero sí que establece o punto 2 que se se recibise de alguna forma unha denuncia anónima, a comisión deberá investigalas. Aí debería introducirse que tras investigación se ten que emitir un informe, máis que nada para efectos de prevención do lugar onde acontecero ou do posto de traballo. Estes puntos que sinalamos, aínda que parezcan minucias, son importantes cando se aproba un protocolo destas características. Con respecto ao contido en sí, queríamos facer algunha proposta. Agora se acaba de nomear, se acaba de decir aquí por quen estaría formada a comisión de instrucción, pero sería interesante, debería recoller o propio protocolo, que persoas ou que persoal vai a formar esta comisión e non aprobalo despois, porque se aproba a día de hoxe este protocolo, quedaría xa aprobado en vigor, pero ainda non teríamos comisión de instrucción para leválo a cabo, tanto efectos de calquera denuncia como da formación que teñen que ter. Tamén no punto de identificación das unidades de risco debería establecerse cantas veces e cando se van a facer a avaliación e que persoas van a facer esa avaliación por posto. E con respecto ao réxime sancionador, que é moi importante, non aparece por ningún lugar do protocolo que réxime sancionador se vai aplicar. Se indica que se derivará ao réxime sancionador establecido no Concello, entendemos que para o persoal laboral e funcionario, pero que o acoso pode vir
ir de persoal que non sexa laboral ou funcionario. Incluso ese réxime sancionador do persoal laboral e funcionario non recolle medidas concretas para sancións derivadas de agresión ou acoso. Polo tanto, entendemos que neste protocolo debería existir un réxime concreto sin perxuicio de que despois se deriven para sancións graves ou moi graves. E recordemos unha cousa máis con respecto de quen pode ou non pode realizar ese acoso ou non. Ten que rematar. Despois ten outra intervención máis. Vale, pois... Gracias. Leo. Ben, independentemente de algunha erra técnica na hora da redacción, o protocolo pasou 3 mesas de negociación, negociacións cos sindicatos, estuvo a directora do CIN, estuvo a xefa do Departamento de Recursos Humanos, a aprobación é o documento que temos. Calquer posible alteración que teña no futuro se poderá ver, pero o documento que vamos a aprobar é que aprobamos por unanimidade cos sindicatos. Gracias. Partido Socialista. Bueno, eu así, en resumen, pois quería facer o último punto que ven no protocolo, que espero que sexa un documento vivo e que o Concello o poida modificar tanto o documento como as persoas garantistas de que este documento se cumpla. Nada máis. Pois nada, Sara, continúe co seu tema. Bueno, vou a contestar e despois continuar. Que a mí non me soluciona nada que digan que pasou 3 meses de negociación. Si se están detectando erros, xa incluso na propia redacción, que non se detectaron durante 3 meses de negociación, son erros de redacción. Xa non estamos dicindo que apoyen ou non apoyen as propostas que estamos ofrecendo. Que, por outro lado, si nos entregaran a documentación con tempo, se poderían aportar no momento que correspondera antes de que se viñera a aprobación pública. Pero, bueno, xa sabemos como funcionan. Pero que pasara 3 meses de negociación non quere decir que eses erros non se teñan que corrixir. Estamos recordando que este protocolo se vai a aprobar. É un protocolo que o propio protocolo establece que é definitivo, que non caduca, que se poderá ir modificando, pero, home, se se vai a aprobar e se sabe que existen eivas graves como os que se están indicando, o normal é que se aprobe correctamente cando se detectan, porque se detectaran despois, bueno, ainda tería un pas, pero se se detectan antes da aprobación. Con respecto ao réxime sancionador que estaba dicindo, falaba do réxime sancionador no caso de que fora acoso entre traballadoras e traballadores, pero que pasa cando é un cargo electo? Aos cargos electos non se lles aplica o réxime sancionador do persoal laboral nin persoal funcionario. Tería que ter, en concreto, un réxime sancionador concreto recollido no protocolo, porque non se aplican nin multas, nin ningún tipo de apartación do posto, e aquí, no caso de que fora un cargo electo ou un cargo electo de libre designación, que non se lle aplicaría as medidas laborais, terían que ter, como mínimo, un apartamento das tarefas no momento en que se rexistra unha denuncia. Despois, ademais, quero matizar con respecto aos cales de denuncias, non se especifica onde se teñen que facer concretamente ou ante quen se teñen que presentar as denuncias, porque sen perxuízo de que a persoa poda decidir onde había que escoller para denunciar, o protocolo non establece un lugar ou forma concreta de presentación de denuncias. E non son necesarias, é salvo que así o quixera a persoa denunciada no rexistro xeral, non é un lugar para presentar denuncias de forma illada ou privada como require unha denuncia de acoso. É un lugar completamente público no que calquera persoa traballadora do Concello pode entrar, no que está a entrada do Concello e onde calquera persoa te pode escoitar ou mirar. O protocolo debería recoller un lugar ou unha forma concreta de presentación de denuncias que garantira tanto a privacidade como a seguridade nos casos de denuncias desta magnitude. Seguramente me queden moitas cousas atrás, pero dito isto xa para finalizar, agardo que recapaciten e que incorporen as modificacións ou polo menos corrixan os erros que se detectaron na redacción e pronto se aprobe o Plan de Igualdade do Concello que está caducado e así o plan como o Plan de Igualdade do persoal do Concello. Con isto... Rematou. Gracias. Leo? Ben, creo que na miña exposición xa falei claro de que vai haber un correo electrónico específico que chega ao secretario do Concello e el o pasa á Comisión Instructora. Non sei se
creo que o deixei claro no principio da intervención, que parece que non está ou que non está no documento. Os pequenos erros que poda haber, claro que se van a corrixir e se van a incorporar e actualizar. Conforme o que me estaba dicindo do protocolo, xa temos 3 presupostos para un contrato menor con unha empresa para a redacción dese protocolo de acoso, dese plan de igualdade. Temos pendiente de ouvir da Semana Santa unha reunión xa cos sindicatos, tanto pola RPT como outro punto que temos con eles, que son este apartado do protocolo de acoso, e cando teñamos noticias yo vamos a ir traendo, pero estamos niso. Gracias. Bueno, gracias, Leo. Vamos a proceder entonces á aprobación de este punto tan importante, bueno, igual que o outro, non? Pero o protocolo de acoso que é tan necesario. Quixera deixar clara unha cuestión, e que as comisións informativas son precisamente para que os concelleiros fagan o que fixo vostede hoxe no pleno. Na comisión informativa é onde hai que explicar todas estas cuestións. E isto leva 3 meses de procedimento traballando os sindicatos co concelleiro, e entonces isto parece que aquí se chega con un documento improvisado, isto está traballado, madurado, e repito que se trae a aprobación ao pleno un documento que pasou por comisión informativa. Os voceiros, os concelleiros, donde se encontran antes do pleno para que todo o mundo sepa, é na comisión informativa. Antes de que isto viñera a pleno, foi a comisión informativa. E aí, pois, é onde tiña que vostede recoller todas as exposicións que trae aquí o pleno e quedarían recollidas e se lle podían dar contestado. Eu quero aproveitar este momento... Señora alcaldesa, por alusións... Para... Estou eu no uso da palabra, se fai o favor, me deixa terminar. Pois, despois me dá a palabra. Cada vez que a alcaldesa toma a palabra, sempre detecto bastante malestar na oposición, pero teñen que entender que eu teño que intervenir, igual que lles escoito a vostedes con todo o respeto, e hai cuestións que a veces non me gustan, pero eu as recollo e lles contesto. E o único que estou facendo en este momento, pois é respostar a súa intervención. E non me interrumpan. Remato este asunto dicindo que tanto por parte da RPT que se aproba definitivamente como de este protocolo, pois quero felicitar tanto ao concelleiro como a todos os sindicatos e a todo o persoal que está no Departamento de Persoal do Concello de Mos. Porque efectivamente o ruído que pode facer algúns grupos non ten nada que ver coa realidade. A realidade é un concello que o que estamos a ver é que dá pasos non solamente nos servicios e nas obras que tan necesarias son, sino tamén no interior, que é, pois efectivamente, por un lado, as contas, que en poucos días lle traeremos a liquidación, en poucos días falaremos de cuestións importantes, en poucos días lle demostraremos que vostedes auguran cousas que non se cumplen, e nos damos pasos, que é o importante, dar pasos. E isto, pois é outro símbolo máis de facer ben as cousas. O Concello de Mos ten a boa costumbre de aprobar os orzamentos en tempo e forma. Ten a boa costumbre de renovar a RPT en tempo e forma. E a verdade é que no primeiro asunto da RPT pois xa non quixen intervir, pero que me parece tremendo pois solamente votar en contra e traer a colación expresións que non se corresponden coa realidade. Miren, vostedes, ademais de estar no outro lado do goberno e que teñan que estar vigilantes a que se fagan ben as cousas, teñen tamén unha responsabilidade. E vostedes o que non poden é nin alegrarse de cando unha cousa non vai como debera, nin inventarse historias, non? Isto quero dicilo porque cando un fai un repaso de todo o que é o escaparate, o que é a distribución de postos de traballo, pois este plantel podería ser mellorable, pois seguramente que en obras teríamos que ter máis xente, que en servicios teríamos que ter máis xente, e os concelleiros estarían seguramente menos afogados do que están se houbera máis xente, pero efectivamente pois sempre houve carencias en o que son as persoas que están traballando na rúa, pero efectivamente vamos salindo do paso. Temos un departamento de personal estupendo, temos un departamento de urbanismo estupendo, temos unha xencia de colocación estupenda, temos a policía local pois que vai crecendo, temos o departamento de política local hasta arriba, é dicir, se eu vou desgranando departamento por departamento, eu non lle podo permitir ao Partido Socialista que diga o que dixo.
Non lle podo permitir que diga o que dixo, porque a xente de Mos ten que saber que temos os departamentos funcionando ao 100% e, efectivamente, pois, hai unha persoa que está de baixa na policía local, hai unha persona que está na policía local de baixa, o día seguinte colleu unha baixa, e o vou a decir aquí, porque non vou a decir nada máis que o que aconteceu. Colleu unha baixa o día seguinte que a alcaldesa lle exigiu que para atención ao público non se podía facer teletraballo. Bien? E ela, pois, desde o día seguinte está de baixa. E aí o deixo. Esa é unha baixa. Temos outro problema que é pois, unha persoa que está padecendo unha enfermidade na ciencia de colocación, que se vai recuperando, esperemos que chegue pronto. E temos un problema en intervención. Miren do que estou falando dun plantel de 150 traballadores, de 150 traballadores. E, bueno, pois, Viri, esperemos que pronto se recompoña, que está xa na última fase da súa enfermidade e espero que pronto se recompoña e hai unha baixa, pois, efectivamente, porque nada, non vou a continuar. Porque nada. É dicir, unha persona collea unha baixa o día seguinte que se lle exige que se deixe de teletraballar porque é un traballo de atención ao público. E a xente de Mos entenderá que eu non me faga así coas mans. A xente de Mos entenderá que eu, en algúns momentos, tomo cartas no asunto, non? Entón, hai unha persona que lle digo, a partir de mañán, o teletraballo para atención ao público non estou de acordo e ademais a lei me ampara e eu pido como alcaldesa que se traballe presencial. Por que fago esta mención? Por que fago este repaso? Pois que efectivamente o Concello de Mos está como ten que estar, excepto en intervención que efectivamente pois pasamos tempos difíciles e iso non é para que ninguén se alegre. Pasamos tempos difíciles porque pois a interventora, a consecuencia de que faleceu o seu marido, se foi. E a partir de aí, pois, colleu unha baixa un administrativo que está traballando xa desde hoxe, a tesoreira non existe, fallece María, non damos coberto o posto de tesorería, hoxe xa temos tesorera, e, polo tanto, se jubila Puri, ahora se vai a cubrir con un administrativo, e, por certo, as noticias van sendo boas, é dicir, intervención, pasamos tempos difíciles, eu non sei como demos aprobado o orzamento, como demos terminado a liquidación, non sei como demos, pero demos feito. Entonces, bueno, pois a pesar de todas esas situacións que se deron desagradables, hoxe temos pois unha tesorera no seu sitio, temos os administrativos de intervención no seu sitio e espero que a Xunta de Galicia nos envíe un interventor canto antes. E, polo tanto, pois, non vou aceptar que se deixe aquí de que isto, é tremendo. Bueno, pois eu creo que algúns desean que sea tremendo e outros, pois, lle poñen un pouco de imaginación a todo isto. Pero eu que son alcaldesa e que teño que todos os días, pois, sortear problemas e facer, pois, intentos de que todo vaya o mellor posible, lles digo, pois, que as cousas van ben. E aí está a demostración de que se aprobou o orzamento, de que vamos a traer a liquidación en uns días, de que se aproba definitivamente a RPT e que, ademais, pois aprobamos este protocolo de acoso tan necesario. Creo que estou falando de cousas que demostran pois a boa saúde que goza o Concello de Mos. Sempre mellorable, sempre mellorable. Nunca é suficiente, claro que non, pero quero deixar estos matices encima da mesa. E bueno, pois como quedou explicado por parte do concelleiro, despois de 3 meses aprobamos este protocolo de acoso que traemos hoxe a pleno e que pasou por comisión informativa. Votos en contra deste protocolo, abstencións, BNG, votos a favor, queda aprobado por maioría. Pasamos ao seguinte punto, que é unha moción do Grupo Socialista en defensa da paz e do dereito internacional. E ten a palabra o seu voceiro. Foi a comisión informativa? Sí, consta tamén da comisión. Moi ben. Vale, o Grupo Municipal Socialista de Mos expresa a súa profunda preocupación pola escala militar que se está a producir en Oriente Medio. Non se trata dunha preocupación abstracta nin afastada. Os conflictos armados teñen sempre un alto custo humano, social e económico. Falamos de vidas humanas, de cidades destruídas, familias obligadas a fuxir,
e dunha inestabilidade que está a ter consecuencias no conxunto do mundo. A historia recente demostrou que as guerras iniciadas fora do marco do dereito internacional e sen respaldo da comunidade internacional non resolveron os conflictos. En moitos casos promoveron máis violencia, máis inseguridade e crisis humanas de gran magnitude. Hai pouco máis de 2 décadas vímolo coa guerra de Irak. Aquela intervención que se presentou como necesaria para garantir a seguridade internacional acabou sendo, co paso do tempo, unha das decisións máis cuestionadas da política internacional recente. Europa e tamén España deben actuar con responsabilidade, aprender das leccións da historia, evitando repetir erros que tiveron consecuencias tan graves para a paz e para a seguridade global. Por iso, nun momento como este, compre decirlo con claridade. A guerra non pode ser a resposta. Galicia quere estar do lado da paz, do diálogo e do dereito internacional, do lado dos principios recollidos na Carta das Nacións Unidas, que durante décadas serviron de base para a convivencia entre países e povos. Galicia repudia o réximen de Irán, responsable da represión e da vulneración dos dereitos fundamentais da súa propia cidadanía, especialmente das mulleres. Pero, ao mesmo tempo, rexeita este conflicto e defende que a única saída posible debe ser diplomática e política. Porque cando se rompe a legalidade internacional, quen máis o sofre sempre son os mesmos, a poboación civil. E porque, ademais, o drama humano, os conflictos tamén traen consecuencias económicas que acaban chegando á vida diaria da xente. Precios da enerxía máis altos, incerteza económica e máis dificultades para moitas familias. Por todo anterior, o Grupo Municipal somete a consideración do Pleno do Concello de Mos a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, reclamar aos Estados Unidos, a Israel e Irán o cesamento inmediato das hostilidades antes de que o conflito alcance dimensións aínda máis graves. Segundo, repudiar o réximen de Irán pola represión e pola vulneración dos dereitos fundamentais da súa cidadanía, especialmente das mulleres. Terceiro, defender que a única saída posible a este conflicto debe ser diplomática e política, condenando calquera vulneración do dereito internacional e reafirmando o compromiso cos principios que sustentan a convivencia entre nacións, o respecto á Carta das Nacións Unidas e a resolución pacífica dos conflictos, bases da seguridade colectiva e a estabilidade mundial. Afirmar con claridade o principio que forma parte da conciencia democrática da nosa sociedade, o non á guerra. Expresar a solidariedade do pobo galego coas vítimas civís e con todas as persoas que están a sufrir as consecuencias da violencia. Apoiar a posición do Goberno de España e os seus esforzos diplomáticos, así como os da comunidade internacional e a Unión Europea para lograr unha desescalada do conflito e abrir camiños de negociación. Séptimo, apoiar o envío da fragata española a Chipre para contribuir á defensa e á seguridade na rexión tras os ataques rexistrados. E, por último, oitavo, dar traslado desta moción ao Goberno de España, Xunta de Galicia, Federación Galega de Municipios e Provincias e os grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia. Gracias. Perdón. Podo seguir? A guerra que estamos vivindo entre Irán e Israel, ca implicación de Estados Unidos, está xerando unha escalada que pon en risco a estabilidade regional, con un aumento de víctimas civís e unha ameaza á economía global. Nas últimas semanas, según Nacións Unidas, hai máis de 1.200 víctimas civís. E os organismos como a Axencia da ONU para os Refuxiados din que máis de 50.000 persoas tiveron que desplazarse nas últimas semanas. Tamén se advirte nesta guerra que está a implicar fortemente nos mercados enerxéticos globais, ca excepción de España, pola súa aposta polas enerxías renovables. E podía implicar un aumento do 2% na inflación global. Isto golpea directamente a clase traballadora,
que ve como o seu poder adquisitivo se resinte. Unha guerra, cando se inicia a marxe do dereito internacional, non resolve os conflictos, solo os agravan. A invasión de Irak é un claro exemplo. Iniciouse con pretextos que nunca se confirmaron que foran certos. Hoxe non podemos cometer os mesmos erros. Dende o PSOE de Mos, queremos reafirmar o noso apoio ao Goberno de España na súa aposta diplomática. Déxeme rematar, estou acabando. Peña, remate. Diplomática e a desescalada. E ao mesmo tempo trasladamos a nosa solidaridade cas víctimas civís e as familias desplazadas. Gracias. Gracias. Leo? Ben, antes de comezar, que quede moi claro que o Partido Popular está en contra da guerra, pero esta moción do PSOE podría ser unha moción sobre a paz e o dereito internacional, pero tal como está redactada, queda medio camiño entre a corrección política e o interese partidista, e iso non é aceptable. Porque aquí hai un problema de fondo. O PSOE está utilizando un conflito internacional extremadamente grave para facer política interna. E isto vese como está construída esta moción. Moita declaración xenérica, moito titular fácil, pero pouca valentía en dicir toda a verdade. Por exemplo, sobre Irán. Falan de repudiar. Pero isto non vai de repudiar, isto vai de condenar con claridade unha ditadura teocrática brutal que matou a máis de 30.000 personas solo no inicio do ano. E me fala de 1.500 agora, e de 50.000 desplazados. 30.000 asasinados no mes de xaneiro. Un réxime que leva décadas reprimindo a súa poboación, encarcelando, asesina a quen defende liberdades básicas e somete as mulleres a unha opresión intolerable. E isto non se pode dicir con medias palabras. Por iso propuxemos sustituir este punto por unha condena clara sen ambaxes. Segundo exemplo, o papel de Irán no conflito. Nesta moción falase moito da paz, pero non se fala nin condena con claridade os ataques iranianos, ataques a países da rexión, amenazas a territorio europeo como Chipre, riscos para o tráfico marítimo. Iso tamén é vulnerar o dereito internacional e, curiosamente, aquí o PSOE cala. Terceiro exemplo, o silencio ante feitos moi graves. Os grupos terroristas, como Hamas, Hezbollah ou Hutíes, o mesmo réxime de Irán, felicitan ao goberno de Pedro Sánchez. E que fai o PSOE? Nada, se cala. Mira, unha democracia seria non pode permitir iso sen reaccionar. Un goberno digno ten que desmarcarse con claridade dos inimigos das democracias. O cuarto punto, a falta de transparencia do goberno de Pedro Sánchez, porque aquí hai algo evidente, un discurso público, unha realidade distinta nas decisións, e nós non imos mirar para outro lado. O mínimo exigible, información clara, control parlamentario e coherencia. Miren, isto non vai de esquerda ou dereita, vai de ser rigorosos ou non selo, vai dicir toda a verdade ou quedar en titulares. Por iso, a nosa posición é moi clara, se esta moción incorpora as cuestións que son de sentido común, votaremos a favor, senón estaremos ante unha moción incompleta, interesada e utilizada políticamente, nese caso, atoremos en consecuencia con abstencións. É unha comisión informativa de pasei 2 cambios, sustituir o punto número 2 por condenamos sen ambaxes o réxime criminal dos ayatolás no poder desde 1979 cunha ditadura teocrática, represiva e violenta que leva décadas reprimindo a súa poboación, amenazando a seguridade do territorio regional e global, especialmente a recente brutal represión perpetrada polo réxime dos ayatolás aos seus propios cidadáns que son perseguidos, encarcelados ou asasinados por defender as liberdades básicas, especialmente as mulleres en situación de situación da muller empeorou drásticamente e nelas foron vítimas de máis dura represión. E substituir o punto número 4 por este, instar o Goberno de España en informar con claridade e veracidade sobre a súa implicación en operacións militares no exterior, sometendo estas decisións á autorización do Congreso dos Deputados e garantindo o cumprimento da legalidade internacional, evitando contradicións entre as declaracións institucionais e a acción real do Estado. E incluir que rexeitamos as felicitacións dos grupos terroristas como Hamas ou Hezbollah ou Hutíes, así como de a propia ditadura iraní ao Goberno de Pedro Sánchez. Unha democracia debe desmarcarse dos inimigos das democracias. E incluir tamén que expresamos a nosa condena dos ataques iranís contra numerosos países da rexión, como contra Chipre no territorio da Unión Europea. Gracias. Gracias, Leo. Gustavo? A verdade é que agora estaba un pouco reflexionando sobre todo isto e non deixa de causar un pouco de sorpresa que o portavoz do Partido Popular diga que hai que ser claros, contundentes, etcétera, que non se pode ser partidista, que isto ten que elevarse o tono sobre a política partidista. E presenta unhas enmendas atacando ao Partido Socialista e condenando a Irán
que hai que condenalo por moitas cousas, pero non fala nin de Estados Unidos, nin de Israel. Entón, non queda claro vostedes que condenan. Condenan a guerra, porque se condenan a guerra, hai que condenar a Estados Unidos e a Israel. Sí ou non? E non dixo ni unha palabra sobre iso. A verdade é que aún gustaría ter un debate sosegado, elevado en términos académicos e intelectuais, pero ao final todo se reduce a facer política partidista, porque evidentemente vostedes dicen que están en contra desta guerra. Ben, quen a iniciou? Quen a iniciou? É que hai que ser claros e hai que ser honestos polo menos no debate. Porque o Partido Popular, hasta hai poucos días, non tiña esa posición. E, de feito, dirixentes do Partido Popular saíron públicamente apoiando esta guerra. E o problema é que non se pode ter un discurso un día sí, outro día non, e todo o contrario. Nós intentamos ser claros e ser coherentes. Somos antimilitaristas. Para nós non existen guerras boas, nin guerras xustas, porque todas as guerras son inxustas, porque morren os de sempre. Morren os de sempre. Vostede falou que o réxime iraniano reprimiu e matou a 30.000 persoas nos últimos meses. Totalmente condenable, e hai que condenalo e sancionalo. Ten algo que decir das casi 100.000 personas que masacrou Israel? Ten algo que decir sobre os 700.000 desplazados que hai na guerra do Líbano, que é outra guerra que iniciou Israel estas semanas, que é como se toda a provincia de Lugo e toda a provincia de Ourense foran obrigados a desplazarse? Algo que decir diso? Os 3 paramédicos ou médicos que asesinou Israel onte, hai algo que decir diso? As 180 nenas que morreron nunha escola o primeiro día de guerra, hai algo que decir diso? Condenamos o réxime de Irán, perfecto. Teñen o noso apoio. E o resto? Condenamos a Israel? Condenamos a Estados Unidos? Porque quero recordarlle que en Estados Unidos tamén hai represión e asesinatos por parte do Estado. Ainda non hai moito, mataron a 2 persoas, as forzas parapoliciais do presidente Trump, do pedófilo presidente Trump. Que tampouco hai que esquecerse, porque tamén se iniciou esta guerra, para tapar a pedofilia dos dirixentes dos Estados Unidos. Por non falar doutra cousa, estamos en Semana Santa. Saben o que fixo onte Israel? Impediulle ao patriarca de Jerusalén ir a oficiar misa. Dese tampouco se acordan. Dos cristianos que tamén son perseguidos por Israel e asesinados. En Líbano asesinaron fai pouco un cura, porque protexía aos libaneses. Supoño que era un terrorista, un cura terrorista deses que hai. Despois entramos casi nun debate ridículo. Vostedes dicen que Irán felicita a Pedro Sánchez e que por iso, bueno, pues pouco menos que hai que destituir a Pedro Sánchez. Sabe que non felicitou tamén? Bélxica, Irlanda, Italia. Eses que tamén son peligrosos as dictaduras. O sea, este debate debería ser un pouco máis elevado. Un pouquiño máis elevado, que estamos falando de cousas moi serias, que están morrendo centos de personas todos os días porque 2 señores, 2 sátrapas, 2 dictadores, porque onte houve unha manifestación en Estados Unidos de 7 millóns de personas contra o seu presidente por ser un autócrata. Diso tampouco falamos. O importante, hai que condenar esta guerra, claramente, sin ambaxes. Nós, como partido antimilitarista, poderíamos apoiar a moción do Partido Socialista en todos os seus puntos, cos seus matices, probablemente sendo máis duros e máis contundentes co que está ocurrindo, pero non podemos apoiar a moción se se apoia o envío dunha fragata militar a Chipre. Por tanto, pedimos ao Partido Socialista que retire ese punto e terá o noso voto a favor. Gracias, Alejandro. Vale, gracias. Bueno, comezo con Gustavo, que se dixen nas comisións que, a ver, pois nos esa fragata como sociedade solidaria cos restos das nacións, esa fragata foi mandada con unha misión pacifista, non bélica, e para pois evacuar civis se fixera falta.
non a vamos a retirar. Non sei se quere modificar o seu sentido do voto. O Partido Popular, pois, bueno, a ver, voulle explicar un pouquiño pois, o que eles nos están pedindo, que non estamos moi de acordo. Na emenda número 2, Leo se dio mismo, un poquinho máis extenso, pero se dio mismo. Na nosa emenda tamén se condena o réximen iraní. No 4, non vamos a modificar ese punto. Non vamos a modificar ese punto porque é un dos máis importantes. Aínda que non lle guste ou non a guerra, é máis, moito máis un eslogan. E non vamos a modificar ese punto. As inclusións propoñen, carecen totalmente de fundamento, xa que España mantén unha posición crítica con Irán. España non acepta as prácticas represivas que vulneran os dereitos humanos. Esta moción reflexa o que a sociedade está dicindo, que quere un posicionamento público do Concello de Mos na defensa da paz, do diálogo e do dereito internacional. Gracias. Gracias, Alejandro. Leo? Ben, Gustavo, dedicoume 4 minutos e 22 segundos solo a contestarme a mí nunha moción do Partido Socialista, que aparte me estaba quedando porque parece que na moción falou 26 segundos. Que me deu tempo tamén a notalo. O sea, 26 segundos para falar dunha moción, que era o seu turno, e dedicou 4 minutos e 22 para meterse co Partido Popular. Vos non son antibelicistas, vos sodes anti-PP. Entón, como algo que trae o PP, xa, bum, a atacar o PP. Non se dedicou ningún minuto a falar a moción, nin chegar a acordos, como ao final non foi capaz co Partido Socialista, que por outro lado tamén era previsible. A ver, Alejandro, noso punto 2 respecto ao seu, son 2 líneas contra un párrafo que argumenta completamente iso. E despois, a sustitución do punto 4 é que é moi obvio, é un eslogan. O non a guerra é un eslogan que teñen. Entonces, o contingente que ten Pedro Sánchez no Líbano, que está facendo ali? Unha excursión de escolares? Ou as Patriot en Turquía? Vamos a ver, eso tamén é guerra. Ou apoiar a guerra en Ucrania, que tamén a seguimos defendendo a Ucrania. Entonces, non a guerra é salirse de todo iso, e non están salindo de todo iso. Entonces, por eso lle pedimos que cambien e que sean claros, que den, cando se fai algunha misión fora de España, den información ao Congreso e ao Senado, cosa que non están facendo. Por eso, ese punto 4 é valeiro, por eso lle pedíamos que o retiraran. Como entendíamos que non iban a retirar, pois nos abstendremos. Pero ten claro unha cousa, que o Partido Popular está en contra de todas as guerras, está en contra de todo o terrorismo, está en contra de que se vulneren os dereitos humanos aquí, no Líbano ou en Etiopía, en calquer lado. Por eso que teñen que ser un pouco máis contundentes no que preparan. Moitísimas gracias. Gustavo? Ben, alédome que se sinta tan importante, pero o debate era o debate de fondo. Se vostede tampouco me contestou a nada o que lle dixen, entón supoño que estará de acordo. Pode dicilo sen problema, pode condenar o Estado de Israel, pode dicilo sen problema. Non vai a ocurrir nada, de feito é positivo condenar os xenocidios, non pasa nada, de verdade. É un bo exercicio, ademais, estar cos dereitos humanos, é un bo exercicio. A argumentación normalmente sole ser falaz, o sea, efectivamente, o réxime iraní non é unha democracia, nadie o pode negar, tampouco é a Arabia Saudí. E nadie está pedindo bombardear a Arabia Saudí. Por certo, que mata aos seus cidadáns tamén cunha espada. As condenas a morte en Arabia Saudí son cortándolle a cabeza cunha espada. Homosexuales, mulleres, etc. Entón, creo que nadie no seu sano xuicio está pedindo que bombardeemos a Arabia Saudí. Estamos pedindo medidas coercitivas a nivel diplomático. Por certo, o seu príncipe se sabe que descuartizou un periodista nunha embaixada en Turquía e está sendo recibido por todos os dirixentes do planeta. O sea, porque a hipocresía é enorme. A hipocresía é enorme. Ao final, vai disto. E vostede, alédome que Leo, o portavoz do Partido Popular, diga que o Partido Popular está en contra de todas as guerras. O cal non é certo históricamente. Entón, digalle ao seu presidente de honor, a José María Aznar, que se desdiga. Porque ainda sigue dicindo que a guerra de Irak é xusta e que hai armas de destrucción masiva. Debe ser os viños que se debe tomar que non debe de regular moi ben, porque, madre mía.
Eu de veras que o sinto, pero que nós, por a nosa coherencia política, nós non podemos apoiar esta moción se se pide ou se apoia o envío dun buque de guerra, non hai buques defensivos, non existen, son buques de guerra a Chipre. Porque é participar e alimentar un conflito e darlle un viso, aínda que indirecto, de que está ben o que está ocurrindo. E non está ben, non está ben. E deberíamos de, entre todas e todos, pois facer esa reflexión, que estamos asumindo cousas que son inasumibles, e que de veras que onte asesinaron a 3 paramédicos nunha ambulancia. Non estaban na guerra, foi no Líbano. Nunha ambulancia. 700.000 desplazados. Tamén é ir contra os dereitos humanos e os castigos colectivos. Estamos falando diso, estamos asumindo como, bueno, pois é lonxe. Por tanto, a nosa posición é clara. Se retiran ese punto, teñen o apoio. Se non, que creo que van a manter, non vamos a apoiar esta moción. Gracias, Gustavo. Alejandro? Nada, Gustavo, pois decirche que cando se inicia unha guerra, por desgracia, como foi esta, hai nacións que piden axuda, pois para a nosa banda, unha vez que hai consecuencias, no que se poida, pois habrá que axudar. Sí, está claro que un buque é de guerra, pero depende da misión que vaya. En este caso nos pediron para evacuar civis que mellor poderan estar afectados por esa guerra. O Partido Popular, a ver, eu pois xa non sei, pero pois decirlles que si non lle gusta o que levamos, presenten unha moción. Presenten eles unha moción. Eu xa podería aquí decir de que o presidente Sánchez defendeu a soberanía de España como nunca en esta ocasión. Púxose do lado correcto. Bueno, 1000 cousas, lle podería decir. E non lle digo. Para que poidan votar polo menos a favor. Pero bueno, hoxe traemos esta moción que nos creemos que é esencial. Decir non á guerra onde cada conflito deixa civís inocentes como víctimas. A guerra é unha decisión e temos que apostar polo diálogo e a xustiza e o dereito internacional. Por iso lle pido voto favorable a todos os grupos da corporación. Gracias. Moi ben, procedemos á votación. Votos en contra, BNG, abstencións, Partido Popular, votos a favor, Partido Socialista. Pasamos ao seguinte punto, que é moción do BNG de condena da agresión militar contra Irán e defensa da paz e do dereito internacional. Foi a comisión informativa. Sí, tamén da comisión. Ten a palabra o voceiro do BNG, Gustavo. Ben, esta moción evidentemente trata o mesmo tema que a anterior, pero nós entendemos que está mellor definida e, bueno, que responde, evidentemente, se a presentamos nós, responde máis aos nosos criterios e ao que defendemos. Vou dar paso á lectura. A escalada militarista belicista desencadeada polos Estados Unidos e os seus aliados está a levar ao mundo a unha crise de consecuencias imprevisíveis. O ataque militar perpetrado polos Estados Unidos e Israel contra o Irán pon en risco a vida da poboación civil, ameaza a estabilidade de todo o Oriente Medio cun perigo inminente de guerra aberta e abre as portas a unha nova crise enerxética mundial que pagarán as clases populares e que afectará ao conxunto da economía. Nos últimos días, a ofensiva militar xa provocou centos de vítimas e unha forte escalada do conflito na rexión. Esta agresión injustificada supón unha nova e gravísima vulneración da soberanía dos povos, do dereito internacional e da Carta das Nacións Unidas. Pretende legitimar a lei do máis forte e dinamita calquera posibilidade de diálogo e de solución negociada dos conflitos. A historia repítese. Os mesmos que nos venderon que a guerra de Irak con falsas armas de destrucción masiva son os que agora inventan novas ameazas para xustificar os seus bombardeos. Esta agresión militar non é un feito illado, senón que se enmarca nun patrón de actuación reiterado das grandes potencias militares e das súas alianzas. As intervencións armadas e os bombardeos preventivos convertéronse nun instrumento habitual de política internacional con graves consecuencias para a estabilidade global e para o respeto ao dereito internacional. A estrategia de guerra permanente busca o control dos recursos estratégicos e a imposición de intereses xeopolíticos pola forza, desprezando a soberanía das nacións e o dereito dos povos a decidir libremente o seu propio destino. A sociedade galega está maioritariamente comprometida coa paz, co multilateralismo
multilateralismo coa legalidade internacional e coa soberanía dos povos. O povo galego é contrario á escalada armamentística e aboga pola resolución das controversias e dos conflitos a través do diálogo, da diplomacia e da negociación política. E por todo exposto con anterioridade, polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e a aprobación do Pleno a esta moción propón a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, manifestar a condena á agresión militar contra o Irán, contrario ao dereito internacional e á Carta das Nacións Unidas, así como ás políticas de guerra e inxerencia que contribúen á escalada bélica e á desestabilización internacional. Facer un chamamento á comunidade internacional e de xeito especial á Unión Europea, ao Estado español e á Xunta de Galiza para que adopten medidas concretas dirixidas a frear a escalada bélica, a garantir o respeto ao dereito dos povos a exercer a súa soberanía sin inxerencias externas e a promover a recuperación das vías de diálogo e solución pacífica das controversias. Rexeitar as ameazas de Trump e demandar ao goberno español que poña fin de maneira definitiva a presenza militar norteamericana en territorio español, a utilización do territorio galego como base de infraestructuras e actividades da OTAN e reclamar a saída do Estado español da OTAN. Opoñerse ao envío por parte do goberno español de medios e material de guerra á zona de conflito. E, por último, por parte do Concello de Mos, pendurar unha faixa no balcón do Concello en contra da guerra. Ben, esta é a moción que presentamos. Aquí hai unha realidade que estamos a vivir que se pretende impoñer a lei do máis forte. Só hai que escoitar as declaracións do presidente dos Estados Unidos ou do presidente de Israel, o que falan nos seus medios de comunicación, como isto é claramente unha guerra imperialista para control de recursos, basicamente é petróleo. No caso de Israel, basicamente é expandirse territorialmente, pero no caso dos Estados Unidos, basicamente é petróleo e control de recursos. Nun principio díxose, pois que se quería cambiar para a democracia en Irán, etc., etc. Todos sabemos que son excusas baleiras, porque eu lles pregunto, cal é a maior dictadura que hai no planeta hoxe en día? Con 1.400 millóns de habitantes. China. Por que non bombardeamos China? Por esa mesma excusa. Básicamente porque é a maior potencia ou a segunda maior potencia económica do mundo e porque ten armas nucleares. Básicamente por iso. Pero que nos está levando a un absurdo esta política de vamos a arrasar con todo, golpear a todo o mundo e todo eso que nos leve a contraria, porque se trata diso. Porque ahora Venezuela é unha democracia. Ahora Venezuela é unha democracia. Por poñer un exemplo moi cercano. Quitaron ao presidente, secuestraron ao presidente Maduro e ahora xa é unha democracia, nos encanta, hasta Trump dice que lle van poñer unha estatua. Disto vai o asunto. Se admitimos esta política como a política que hai que facer, onde acabamos? Onde acabamos? Todos os países se teñen que armar hasta os dentes. Os historiadores soemos decir que a historia non se repite, pero rima. E isto nos está retrotraendo aos anos 20 e aos anos 30. E sabemos as consecuencias de ter unha política agresiva, destructiva e imperialista. Por tanto, pedimos a todos os grupos da corporación que apoyen esta moción. Gracias, Gustavo. Leo. Ben, antes me facía referencia a que non condenábamos ni a Estados Unidos ni a Israel, perdón. Pero, se sabía que viña a súa moción e, por iso, nos xa transmitimos na comisión informativa que, retirando algúns puntos, podíamos incluso valorar hai claramente dos puntos que vamos a estar en contra, é imposible estar a favor desta moción, pero xa estaba na súa moción e tiña a opción de indicalo. Pero, de todas maneiras, tampouco fai unha concreción expresa, como tampouco fai, que xa yo comentaba antes, sobre condenar o réximen de Irán. O sea, non hai ninguna condena en toda a súa moción ao réximen de Irán. Non hai. Manifestar a condena militar contra Irán, facer chamamento a unha internacional para que cheguemos a un punto de encontro, rexeitar amenazas de Trump e salir de España da OTAN, opoñerse ao envío pero ningún punto que faga referencia a esos 50 anos onde levan nun réximen demoledor, onde morren milleiros de persoas, onde están reprimidos, onde son un caldo de cultivo de organizacións terroristas, onde entrenan a Hamas, a Hezbollah, e diso non hai nada na súa moción. Entonces, sempre esa vista sesgada que nos está atribuindo a todos é a mesma que ten vostede. Vostede trae unha moción como queren vostedes. Vostedes estarían felices de que España saíra da OTAN, porque ustedes están contra a Unión Europea, contra a Alianza de Países, e serían felices e por iso xa o levaron ao Congreso e xa dixeron que non. O
Solo, bueno, os compañeiros de viaxe de sempre, Sumar, os herederos de ETA, etc., son os que votaron a favor. O resto dos partidos votaron que non, como ten sentido común. Entonces, como lle dixen na comisión, se retirar eses puntos, podríamos valer incluso non votar en contra, porque, como lle digo, o Partido Popular non está a favor da guerra e somos conscientes de que isto só se pode chegar dialogando, e que é moi complexa a estrutura e o que é o tema internacional, pero sabendo o tipo de acción no que estamos manexando podes echar un acordo, pero está claro que con puntos como salir da OTAN ou non enviar algún apoio dentro das nosas obligacións como aliados, estamos totalmente en contra e votaríamos en contra. Gracias. Gracias, Alejandro. Nada, pola nosa parte compartimos a preocupación pola escalada bélica en Oriente Medio ca moción do BNG e tamén compartimos a necesidade de defender a paz e o dereito internacional. Coincidimos, polo tanto, en unha parte importante do espírito da moción, aínda que discrepamos no punto 3 e 4. Tamén lle pedimos ao BNG que, si quere que lle votemos a favor, o pensen. Explico, porque o punto número 3 rompe co marco colectivo que ten España dentro da Unión Europea e os compromisos de defensa común. Ademais, na actual ofensiva, que é o que trata a moción, quedou ben claro de quen é a soberanía das bases españolas da OTAN, despois de que o goberno de Sánchez se negase a usalas para esta guerra. E sobre o punto 4, o goberno, falaba da fragata, que se pode falar de material de guerra, pero como dixen antes, depende da misión que leve. Este goberno, si fala de outros medios, de outro material de guerra, este goberno xa impuxo varios embargos de armas. Pouco máis. Nos, se estes dous puntos os retiran, estaremos a favor da moción. Gustavo. Ben, eu insto ao Partido Popular a que si... Ben, estou contestando ao que me dixo o portavoz, se quere non lle contesto. Pero teño por deferencia e por boa educación contestar ao voceiro do Partido Popular. Se non quere que lle conteste, pois, me dígamo e aforro tempo. E saliva. Eu instaría ao Partido Popular a que, se tanto lle preocupa o réxime de Irán, que presente unha moción sobre o réxime de Irán. Esta moción vai sobre a guerra que iniciou Israel e Estados Unidos contra o Irán. Se lee a moción con atención, tampouco se fala do xenocidio de Israel na moción. Non se fala do xenocidio de Israel. O sea, se quere, podemos traer unha moción que fale de todas as dictaduras do planeta, que hai varias. Non só a de Irán, a de Arabia Saudí, Qatar, onde se fixo o Mundial. Esa mola, non? Pois eu estou argumentando. Non, porque nunca condenan eses réximes. De feito, os seus líderes se reúnen cos seus embaixadores e cos seus líderes e firman convenios e tratados. Por exemplo, coa ditadura comunista de China, acórdase? O Partido Popular firmando un tratado de amizade. Esa ditadura mola. Esa está ben. Esa non persiga os seus cidadáns. Por iso eu digo que intentemos elevar un pouco o debate. A moción é sobre un tema concreto. Si vostedes queren que se traia unha moción sobre política internacional, como se deben de respetar os dereitos humanos, pois traémola, sin problema ningún. E falamos de todo. Pero vostedes siguen sin decir claramente que condenan esta guerra. Porque decir, condenamos todas as guerras, cando non é certo, é non decir nada. Porque non é ir ao tema. A cuestión é por que esta guerra. Por que Estados Unidos e Israel inician unha guerra? E todos temos claros por que é. Pero claro, como son aliados. É que estamos encantados de salir da OTAN, sí, defendímolo toda a vida. Porque, por exemplo, nos aforraría os 10.000 millóns que hai que aumentar o presuposto orzamento militar, que supoño que vostedes están de acordo, nós non. O Partido Socialista hasta non hai nos anos 80 tamén estaba en contra da OTAN. Non somos os únicos. É a nosa política. Depois, claro, o problema é intentar mezclar todo. Vostede dice que Irán que entrena a Hamas e Hezbollah. Bueno, iso é a propaganda, porque Hamas é suní
e Irán é chií. O sea, son enemigos. E que iso xa non coñecer, é mezclar todo. Entón, hai que intentar, por iso digo, elevar o debate. En canto ao Partido Socialista, pois non vamos a modificar a moción. Moi ben. Despois ten outra quenda. Gracias, Leo. Ben, sabes que hasta os peores, eso pasa tamén na política, se unen cousas que parecen imposibles, se unen con tal de atacar a un terceiro. O sea, que o que fai Hamas con Irán xa se ven outro tipo de cousas na vida, o sea, que non é a primeira vez que pasa. Mire, Gustavo, se quere facer unha moción, se quere que facemos... Sí, estamos en contra da guerra, estamos en contra desta guerra, está claro que están morrendo xente que non debería, pero o contexto internacional é moito máis complexo que moitas veces iso. Quere que lle digamos? Me ven a falar de Qatar, nin que estuvemos a favor dese tipo de democracias ou de ditaduras ou de que por eso que hai no mundo. Nos está sacando exemplos aquí que non se traen a colación desta moción. O que lle estamos dicindo na súa moción é moi claro, que é moi partidista, que está moi sesgada, que vai no seu criterio, na súa ideoloxía política e que claramente para que non votemos en contra ten que retirar 2 puntos. Foi o que dixemos e o que seguimos dicindo, porque non se pode falar da paz pedindo ao mesmo tempo debilitar os instrumentos que temos para defendernos como que estar dentro da OTAN, vale? E tampouco criticar eso que hai unha ditadura iraniana que vulnera os direitos humanos, unha rexión que está profundamente inestable e que hai unha comunidade internacional que tenta evitar isto a maior escala, que é o que estamos intentando entre todos. Pero xa digo, nós o grosso da súa moción, se queren que nos absteñamos, ten que retirar o punto 3 e o 4. Gracias. Hai máis intervencións? Eu solamente decir que o punto número 5 me gustaría moito que se cumplira, que por parte do Concello de Mos se pendurará unha faixa no balcón do Concello contra a guerra. Moi ben. Gustavo? Para concluir, imos ao concreto. Estamos nunha situación, estamos vivindo uns momentos bastante críticos a nivel mundial. O que antes era impensable, que se pudera asesinar a plena luz do día, bombardear hospitales, asesinar médicos, asesinar periodistas, estáse convertindo en algo habitual. Estámonos acostumando que a guerra é un mecanismo para facer política, e non o é. A guerra é un instrumento do mal que sempre pagan os mesmos e sempre se benefician os mesmos. Só hai que ver, probablemente dentro duns meses, veremos cantas fortunas se multiplican, cantas empresas armamentísticas anuncian beneficios récords e un longo etcétera. E, mentres tanto, vemos como xente borre baixo as bombas, xente desplazada, e meniños e meniñas ni siquiera teñen o máis básico para poder subsistir. E disto trata esta moción. É da guerra de Irán, efectivamente, pero que non é a única que vivimos nos últimos meses. Temos a guerra de Gaza, a guerra en Líbano, pero que hai outros conflictos no mundo silenciados, como pode ser Sudán ou tamén en Asia, que cumplen os mesmos patróns. E debemos alzar a nosa voz entre todas e todos para que este tipo de política mude, que se volvan aos consensos de que a diplomacia e o comercio é o camiño para conseguir a paz e tamén é o camiño para que aquelas povos oprimidos ou que están baixo réximes dictatoriais poidan sair deles. Nunca coa forza das armas, porque iso non é forza nin razón. Iso é agresión e imperialismo. E disto vai esta moción. E por iso solicitamos a todos os grupos que a apoyen. Moitas gracias. Pois nada, vamos a proceder á votación e creo que deberían de subirse a esta mensaxe. Mecanismo para facer política. Estas son estas mocións, mecanismos para facer política, porque os dous grupos, o seu principal foco de ataque é o Partido Popular. Cando estamos ao marxen de todo isto. A vostede, Gustavo, nunca o escoitei falar dos puteros, dos proxenetas, dos maltratadores e dos acosadores do Partido Socialista que está gobernando España. Nunca o escoitei falar deso. E hoxe ven aquí a falarnos da guerra, vendo para nós como se fóramos nós os causantes de algo do que este pasando. Non me falou das 50.000 mulleres que mataron, que morreron en Irán en 2 meses. De eso non me falou. Falou de moitas cousas, pero de eso non me falou. Así que, mire, nós estamos en contra de todas as guerras. O digo alto e claro. E a vostedes lle molesta que digamos eso. Por eso lle gusta que falemos... Vostedes falan de Aznar, do ano 4... Ah, carai.
Ai, carai, que salvavidas encontraron os do Partido Socialista. No a la guerra. E venga, vamos a recordarlle a xente aquel movimento, aquela España contra aqueles acontecementos. Estos son mecanismos para facer política coa guerra fora de España, coa guerra en Irán, coa guerra en Israel, coa guerra de Gaza, coa guerra con calquera. En este momento lles interesa. E nós seguimos pensando sempre o mismo. Estamos en contra de calquera guerra. Yo dice Nidia, Leo, Camilo, Félix, Julia, Pepe, Evaristo, Mero e Laura. O Partido Popular de Mos. Lle queda claro? Estamos en contra de calquera guerra. Pero tamén estamos en contra dos puteros, dos acosadores, dos maltratadores e dos prosenetas que están gobernando España. Tamén estamos en contra deso. Así que, mire, política con isto non a vai a facer a conta nosa. Xa se ve como un quita daqui, non pon ali, xa se ve como están vostedes en contra realmente da guerra. Aquí todo o mundo é, como me podo aproveitar desto? Sí, como me podo aproveitar desto? Porque se non estarían de acordo un coa moción do outro. Si son o mismo vostedes, son todos o mismo. Procedemos á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Queda rexeitada. Anterior quedou que saliu adiante coa nosa abstención e o partido do BNG votou en contra. Vale, entón saliu adiante a do Partido Socialista e queda sin aprobar a do BNG. Seguinte punto da orden do día son comunicacións e rogos e preguntas. Quería falar do camiño da Resteva en Guizán, que creo que hai ali un problema ca visibilidade do camiño a hora de incorporarse a provincial. E os veciños piden unha solución efectiva. Dices arriba na provincial. Sí. Que creo que se falou de pôr un semáforo, desde o Concello non queren pôr semáforo, se lle deu salida, pero bueno, é un camiño que non ten visibilidade para salir. Sí, ese camiño, en principio, bueno, estás estudiando, se pode facer. Os veciños se quedaron de poder rectificar, mover os postes que hai aquí. Vale, pois solicitar que se faga unha solución. Solicitar que se faga unha solución efectiva, por favor. Se está estudiando, non? Iso leva moitos anos aí. Bo día. Xa que se está estudando esa, hai un problema tamén de tráfico pesado, podería dicir un montón de estradas, pero vai ser a de Generoso Domínguez. Xa me teñen avisado varios veciños de que, bueno, a anchura do vial sabemos que é insuficiente, métense camións que pasan despois de pinturas Galpi, e como non está ben sinalizado ou está mal sinalizado, está sen pintar e hai curvas con mala visión, pois solicitar que se estude por parte da Policía Local buscar unha solución. Falaremos ca Policía Local, en detrás se pode unha solución, sí, falaremos con eles, non hai problema. E despois, quería falar da viaxe a Argentina que se vai facer o mes que ven. Pois nós levamos dende xullo preguntando 8 meses se sabía se iba a facer. Nunca nos dixeron nada, nin sequera unha probabilidade, un período. E, bueno, a pesar de que o aniversario da Asociación de Residentes de Mos en Bos Aires é en febreiro, van o facer en abril para esperar por esta viaxe, para que acuda máis xente de Mos. E cando por fin sae público, que saiu a finais de febreiro, o prezo da viaxe é de 2.400 euros. A min, bueno, paréceme moito, paréceme que limita moita xente a ir. Tería estado ben avisar antes, por se algúns podíamos buscar algunha outra alternativa ou que haxa máis tipos de oferta, que non sexa solo esa, 2.400 euros. Entón, bueno, a pregunta é canta xente hai anotada, se se sabe. A viaxe a Bos Aires, pois se leva falando desta cuestión, eu creo que máis de un ano.
De feito, íbamos a ir o ano pasado, pero decidimos deixalo para este ano porque o ano pasado viñan os de Bosaires, os nosos veciños aquí. A viaxe a Bosaires consta fundamentalmente do que se fixo sempre, que é pois ir acompañados de un grupo de gaiteiros. En este caso, pois decidimos que tocaba a Torroso, polo que supón esa escola de música, ese conservatorio e esa referencia cultural que é Torroso. En outro momento foi Santa Eulalia e esta vez foi Torroso. Buscamos fondos na Xunta de Galicia para poder asumir o coste de trasladar a 10 gaiteiros de Torroso a Bosaires e nos cubren o 100% dos gastos e a Comunidade de Montes pois ofreceu que si para poder ir aos 10 que si algunha cousa podían ter que botar unha ban que a botarían tamén, que todavía non o sei, pero que lle agradezco á Comunidade de Montes, que ademais o tenente de alcalde e o presidente, esa actitude de non desfacer o grupo de gaiteiros, de que poidan ir todos, pero penso que coa que a Xunta de Galicia nos vai a chegar, ou que lle vai a chegar en este caso o grupo, que quedaría casi o 100% dos gastos. Me acompañarán as concelleiras Julia, Loureiro e Laura, e o Concello se fará cargo dos seus gastos, por suposto. E non sei que máis quere que lle diga, que buscamos as ofertas máis favorables posibles, pero efectivamente creo que calquera persoa que está viaxando en este momento sabe que os costos dos avións son importantes. Creo que o costo do hotel son das 6 noites 900 euros, me parece, aproximadamente. Dos 2.400, 900 son do hotel e o resto que son 1.100, 1.000... A oferta máis barata, o sea, se pediron 4 presupuestos. Esa foi a oferta máis barata. E o que tratamos é de que o Concello asuma o mínimo posible, que en este caso pois son os gastos de Julia e de Laura o traslado e as habitacións do hotel, e eu pois no meu caso me solucionei a parte do vuelo e me vai a pagar o Concello a habitación que me acompañará a miña filla. Algunha cuestión máis que queira saber? No, eu preguntei canta xente había anotada, porque, bueno, está ben que vaya toda esta xente, esta representación. Sabe que é un precio complicado. Sí, pero levase falando un ano, como ben vostede dixo, tamén había moitos veciños preguntando, de feito todos os meses me preguntaban si sabía algo, todos os meses preguntei en comisión si se sabía algo da data, porque se podía pillar unha viaxe por separado, non só esperar a que o Concello de Mos un mes antes, un mes e medio, sacase unha oferta de 2.400 euros que é inviable para moita xente. Entón, bueno, comentar que si da próxima vez pódese sinalar un pouquiño en que mes se vai ir, en que datas, e que a xente poda buscarse a vida, que non só se dependa da organización do Concello de Mos. Grazas. Bueno, a ver, eu creo que si en algo non se nos pode criticar é na comunicación con eles e en intentar manter vivos estes lazos. Non vou aceptar ningunha crítica desto. Nadie sabía hasta hai 2 meses exactamente a data. Todo o mundo sabe que o aniversario no mes de abril. Todo o mundo o sabe. E, polo tanto, o único que faltaba era concretar sempre o mes de abril. Sempre o mes de abril. O sea, eu coñezo estas costumes desde nena porque meu avó xa viaxaba nos aniversarios a Bosaires. E sempre no mes de abril, no terceiro domingo, no cuarto domingo, sempre. Quedaba concretar exactamente pois cal era a data. Evidentemente, pois todo o que sea cerca de Semana Santa, os precios se disparan. Evidentemente non é o mismo facer esta viaxe, pois o mellor no mes de febreiro que facela agora, ou facela no mes de novembro que facela agora. Pero o aniversario de Mos sempre é no mes de abril, porque é o aniversario. O sea, se o aniversario é que é esa data. E, polo tanto, pois, estou convencida de que podíamos haber dito no mes de xaneiro isto, ou podíamos haber dito hai un mes, pero o precio non iba a variar. E, evidentemente, pois é un precio elevado para poder congregar un número importante de veciños. Eso sabémolo. Pero tampouco o Concello pode financiar este viaxe porque é imposible. Polo tanto, me parece moi acertado que os esforzos os concentráramos en que a Xunta invertise no grupo de Torroso, no grupo de 10 gaiteiros, que sí que a eles se lle cubren todos os gastos por parte de Migración e por parte de Cultura da Xunta de Galicia. Sí.
No seu momento, cando fora o 90 aniversario, foi unha representación da corporación. Fomos dúas persoas do PSOE, que en seu momento gobernaba, a alcaldesa e eu como concejala de Cultura, unha persona por o Partido Popular, que foi Nidia, e unha persona por o BNG. E a mí non me parece moi ben que vayan, pero todos estes anos que se teñen ido, a oposición nunca se lle planteou esa posibilidad de poder acompañar. Porque o Concello pode pagar a 3 representantes do Partido Popular para ir, pero non pode pagar a ningún da oposición. Esa é a miña pregunta. Pois estes anos todos que se leva ido, creo que vostede se pasou de frenada, porque se foi a celebrar o 100 aniversario solamente, e en aquel momento creo que se costeou o meu billete e o do meu compañeiro Camilo, e o demais o pagou do seu bolsillo as persoas que foron. E agora, pois, o Concello pagalle o billete de Julia e de Laura, e son as persoas que eu decido que vayan. E os meus gastos de traslado os pago eu. E o respecto á oposición, porque os demais grupos non poden Pois os demais grupos poden ir, sí, claro. Sí, por suposto. Conforme se lle paga Pois mire, vostede que sepa, membros, non vou a ser eu quen lle diga que non. Se algún quere vir, que veña, por suposto. Non vai haber ningún problema. Se algún voceiro, algún concelleiro quere vir, non serei eu quen lle diga que non, por suposto. pero sería o normal. Está máis que contestado. Eu creo que lle estou dicindo que si queren... Sería o normal que se contara coa oposición. Estoulle dicindo que si algún concelleiro quere vir, que veña, non serei eu quen lle diga que non. Por suposto. Máis palabras? BNG? Sí, vamos a facer 3 rogos. En Peinador estás a facer, parece unha estación de servizo. Na obra non hai cartel de licencia municipal, algo que é obligatorio. Pedimos que se compruebe efectivamente se ten licencia, no caso contrario que se paraliza a obra e detela que coloque o pertinente cartel. A estación que está no camiño a Brente. Bueno, non sei que nos trasladaron a que non estaba o cartel. Sí, lle consta licencia para esa estación de servicio. Sí, hola. O segundo rogo é na parroquia de Sanguiñeda. Últimamente sentimos certo abandono, os veciños trasladaron iso tamén, sobre todo por, bueno, xa parte do tráfico, xa sabemos que en horas puntas e tal, pero bueno, os pasos de peóns, como ben sabedes, na entrada da autovía e na saída, están prácticamente sin pintar. Aquilo, últimamente, a xente cando cruza de noite ten que parar porque os coches xa nin paran, e a min tenme pasado, outros días por ali. Despois hai unhas farolas, certas farolas que están arrancadas, están as bases, simplemente se miran os cables, creo que deberíades darlle unha visual. E no Parque da Auga, as tapas das farolas tamén están, digamos, arrancadas e andan os cables por ali. Como ben sabedes, ali andan nenos e nenas e basta que metan a man polo medio para que pase algo. Entón pedimos que as... Bueno, aí do parque está preparada a pintura, se vai pintar e se vai facer unha modificación debaixo da rotonda da Coselleta. Bueno, ese paso é de Fomento, debía pintar o Fomento, o pintamos nós a última vez, e vamos ter que volver a pintar, pero é cousa de Fomento. Eso se vai pintar rapidamente, se vai iluminar incluso con o paso de freva con señales destas, luminosas. Por último, na Escola Infantil de Veigadaña, últimamente trasladaron os cainais e pais preocupados porque volven a ver os cheiros que hubo fai un ano ou dous, fai un ano, creo que foi o verán pasado. Entón pedimos ao Goberno, solicitamos que, por mediante Seprono ao Medio Ambiente, que volvan a facer as investigacións ou análisis pertinentes e que comuniquen a dirección do centro e aos pais e nais os resultados. Se refiere á FANSA? De Afansa. Mantivemos unha xuntanza con eles, coa Asociación de Veciños de Veigadaña, a concelleira Laura e estaba Pepe, non? Tamén. Sí, a enxeñeira, pois, bueno, eles manifestaron que estaban a nosa disposición para o que fose necesario, que cumplían todos os parámetros, cumplían con toda a legalidade, e a enxeñeira, pois, quedou de estar pendiente
ir facendo informes para ver que efectivamente eso sea así. No caso de que eso non fose así, pois eles que dicen que non o creen, que creen que cumplen coa legalidade, pero que no caso de que tuviéramos que facerlle algún requerimento que non habría ningún problema. Insisto en que todas as facilidades se nos deron para poder visitar as instalacións, para poder facer as inspeccións necesarias, só faltaría. E, bueno, pois, efectivamente, esa empresa non é nada agradable, o cheiro que emite, pero sí é certo que está en un polígono. A pesar de que eles insistan en que eso non é perigoso, na nocividade dese tipo de cheiros, a pesar de que insistan, nós como Concello temos a obligación de polo menos darlle unha tranquilidade non solamente aos pais e as nais de Veigadaña, sino a xente que vive en Veigadaña. E en Torroso tamén, incluso aquí hai unha parte de Mos que, según como vella o vento, pois a veces incluso aquí no Pazo se sinte o cheiro. Quero dicir con isto, Alberto, que, bueno, pois non teño problema en que en un mes ou así, cando Raquel Pepe teña pois máis de un informe que podamos pois ver o transcurso, pois imagínate, de 3 meses. Se me ocurre que dentro de un mes pode haber 3 meses e que examinemos un trimestre, que o mellor ela poida ter pois igual 4 ou 5 informes de 4 ou 5 visitas, e se houver algunha cuestión, pois se vos traslade. De feito, Raquel está preparando unha resposta para darlle que o fixeron unha petición formal ao Concello. Moi ben. Pois nada, levantamos entonces a sesión. Moitas gracias e moi bo día.